do mes de abril, co seguinte orde do día. Primeiro punto, aprobación do borrador de ata da sesión ordinaria o 15 de 3 de 2019. Hai algunha intervención ao respecto? Se non hai intervencións, dáse por aprobado por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes. E pasamos ao punto número 2, recoñecementos extrajudiciais de crédito, expedientes. Hai 1, 2, 3, 4, 5 expedientes. Algunha intervención? Se non hai intervencións, sometes a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, ninguna. O ditamen. Hai ditamen? Sí, hai ditamen. Pois venga, va. Douche. Sí, que a Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas do 26 de marzo de 2019 acordou ditaminar favorablemente por maioría a favor os membros do Bloque Nacionalista Galego, Partido Popular e PSOE, e a abstención de Marea Pontevedra Mixto, os 5 expedientes de recoñecementos extrajudiciais de crédito que sometan por votación. Moitas grazas, señor secretario. Entón, votos en contra, ningún. Abstencións, 2, 3. Votos a favor, apróbase por maioría dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. Punto número 3, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a planta de compostaxe na parroquia da Canicouba. Hai algún ditamen? Non hai ditamen. Acórdase por unanimidade a urxencia. Ten a palabra o señor Domínguez. Buenos días. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, presentamos aquí una moción hoy con una finalidad clara y concisa. Pedimos la rescisión del contrato de los terrenos de la planta de Canicouba. Digo de la planta de Canicouba, pero la verdad es que no hay planta y no existe. Por lo tanto, pedimos la rescisión de un alquiler de unos terrenos que no se están utilizando para nada. ¿Por qué pedimos esto? Pues es muy fácil, porque a día de hoy Lores está tirando el dinero de los pontevedreses. Un dinero que está recaudando con unos impuestos elevadísimos. ¿Y para qué? Para tirarlo a la basura. Los pontevedreses les cuesta mucho pagar unos impuestos que son muy altos, pero cuando esos impuestos tienen una repercusión y tienen unos servicios, pues los pontevedreses podemos apechugar. Pero ver que tenemos uno de los IBIs más elevados de todo el entorno, ver que tenemos un impuesto de vehículo de tracción mecánica absolutamente desproporcionado comparado, por ejemplo, con Pollo, en el que también gobierna el BNG, que es desproporcionado y además no tenemos servicios. Ver que tenemos recaudación de impuestos elevadísimas para luego tirar el dinero para el alquiler de una planta o de unos terrenos en los que todavía no hay una planta, pues nos parece un absoluto despropósito. Yo creo que la gente está harta de los gobernantes que tiran y malgastan el dinero público. Es una falta de respeto a todos los pontevedreses recaudar el dinero para alquilar unos terrenos en los que no hay absolutamente nada y ni siquiera hay un proyecto de hacer absolutamente nada. ¿Quién entiende que se esté pagando por unos terrenos sin uso? ¿Quién entiende que se esté pagando por unos terrenos en los que ni siquiera hay la previsión para hacer nada? Porque además Lores ha mentido, lo prometió en el 17, lo prometió en el 18 y ahora oímos con júbilo que el señor Mosquera en el último pleno dijo que para el año 24. Por lo tanto, ¿no sería mucho más fácil rescindir el contrato y cuando se vaya a hacer algo y haya el proyecto de hacer algo, contratar los terrenos y alquilarlos en su momento? ¿Por qué tenemos que seguir pagándolo en este momento? Bueno, esto es un ejemplo de una capacidad económica de Lores que es un absoluto fracaso. ¿Por qué? Ha tirado 100.000 euros de todos los pontevedreses, pero Lores es el mismo que no consigue ejecutar ni el 40% de sus presupuestos. Pero Lores es el mismo que tiene asfixiados a los clubes deportivos sin pagarles desde hace 2 años, pasándolo absolutamente mal. Clubs que llevan el nombre de Pontevedra por toda España y a veces por todo el mundo y a los que el ayuntamiento adeuda decenas de miles de euros. Clubs que transmiten los valores del deporte a nuestros hijos y a nuestros amigos y que para ellos no hay dinero. Para otros eventos, por supuesto que sí, pero para las empresas, para los clubs deportivos no lo hay. Por lo tanto, mientras los pontevedreses tienen que emigrar para encontrar trabajo, mientras
Lores se va de fiesta porque las empresas cierran, mientras se adeuda dinero a los clubs deportivos, se tiran 100.000 euros en una planta en la que todavía ni siquiera hay un proyecto después de 4 años. Lo que nosotros pedimos es que cierren el contrato, que dejen de pagar, porque es una vergüenza que sigan pagando a cambio de nada. Muchas gracias. Señor Domínguez. Señora Rey Martínez, en la palabra. Gracias y buenos días. Yo no tengo claro, señor Domínguez, si hay que buscar una fórmula jurídica adecuada para rescindir el contrato de arrendamiento o empezar a buscar una fórmula jurídica para que este contrato no se convierta en un problema serio. Y es que si ya es bastante grave que carezcamos de plan de compostaje, como quedó demostrado en el pleno anterior, porque comprar y contratar no es sinónimo de planificar, sino únicamente de gastar, aún lo es más tirar 100.000 euros sin ningún tipo de sonrojo. Pero es que aún encima nos tenemos que quedar con que es baratísimo. 100.000 euros tirados es baratísimo. A mí me gustaría ver a alguno de los concejales del BNG trabajando, administrando una empresa privada, explicando que han gastado 100.000 euros en 4 años alquilando unos terrenos básicamente porque son baratísimos. Me gustaría verlos. Y es que este es el gran problema de la Administración. Aquí se hace y se deshace sin ningún tipo de responsabilidad. Aquí se gasta el dinero de los demás porque el dinero de los demás no duele. Y lo peor es que nos quieren hacer pasar por tontos, cuando de todos he sabido que lo barato muchas veces sale caro. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey Núñez, ten a palabra. Moitas grazas, bo día. Se me permiten, vou sinalar algo que chama a atención. Verducido cedeu no seu momento 12 hectáreas de monte. Hai unha chea de tempo temos ali as instalacións do Pontillón do Castro e nunca se compensou a comunidade de montes con ningún canon e ademais tampouco non se coida aquilo como é debido. Na Canicouba, en cambio, cedéronse 2 hectáreas nas que non hai nada, nin proxecto de que o vai a haber, e xa imos polo 4º ano pagando pola cesión 20.000 euros. Choca tanto a diferencia que nos vemos obrigados a pensar que o feito diferencial parroquial da Canicouba se fundamenta só no feito dun egrexio concelleiro do bloque de Lores ser de ali. Imos votar a favor da moción. Señor Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Bueno, en política como na vida hai cuestións que son oportunas e outras que, cando non son oportunas, suelen ser inoportunas, basicamente. E creo que esta é unha moción, desde o punto de vista incluso de estrategia electoral, e eu non son quen para falar de estrategia electoral de outros partidos, pero me parece absolutamente inoportuna. Porque, claro, a mensaxe que lanza o candidato do Partido Popular que quere ser alternativa de goberno e que renuncia a ser futuro goberno. Porque se está falando de rescindir o contrato no mandato que ven, porque este xa non se vai a rescindir. Se supón que entón el tería a intención de ser alcalde e, por tanto, que tería que estar anunciando aquí é que, cando ele sexa alcalde, no mandato que ven, vai a rescindir o contrato. E o mellor sería mellor que hoxe nos truxera aquí cal é a proposta para a xestión do servicio de recollida de lixo do seu partido de cara ao futuro mandato. Entón, creo que hai unha sensación de derrota por anticipado do Partido Popular que é a presentación deste tipo de mocións. Que a planta de compostaxe esa que se iba a montar na Canicouba é unha ocurrencia, creo que o primeiro que o dixo foi o Partido Socialista e nos costou bastante caro, porque parece que nadie o entendía. Por certo, non era unha planta de compostaxe, era unha planta de tratamento de residuos coa cual estaba de acordo o Partido Popular da Diputación. O señor Luzán estaba encantado con que se montase ali unha planta de tratamento de residuos, ata que a presión veciñal, sobre todo dos veciños de Ponte Sampaio, lle fixo recuar. Pero o Partido Popular estaba nesa operación. Por lo tanto, durante 4 anos que levamos aquí deste mandato, o Partido Popular non abriu a boca sobre ese tema e ven agora, no último pleno, a expoñer esta situación. A nos parece absolutamente inoportuno. Creo que este é un tema que terá que resolver a futura corporación e hoxe hai anuncio
que na futura corporación un goberno socialista rescindirá o contrato, pero creo que agora non é o momento de tratar este tema. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Fernández González. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e todas. Isto parece o día da marmota, non? O día da marmota estamos repetindo todos os días o mesmo. Isto foi votado o pleno pasado. Foi votado exactamente o pleno pasado e seguimos, pois traemos unha moción de ENCE, despois, e demais sempre o mesmo carrete. Eu non sei se o señor Domínguez quere, bueno, creo que fixo aí atrás unha reunión por seu sistema de lixo, foron 4 gatos, entón ven aquí a ver se consigue, ademais. Sorprendentemente, hasta vai conseguir apoios en contra da compostaxe, cousa que tampouco nos sorprende. E isto é un posicionamento estritamente político, non ten absolutamente ningunha repercusión práctica. Non? Só temos que escoitar que son 2 hectáreas, bueno, temos que escoitar calquera cousa, exactamente calquera cousa. Bueno, eu, francamente, si todo o que teñen que ofrecer, todo o que teñen que traer ao pleno, eso, eu creo que habría que pasar, tiña que pasar non existe, pero creo que debe existir algo así como un ITV de programas políticos, non? Porque amenaza ruína, señor Domínguez, amenaza ruína, sempre repetindo o mismo, esa é a frescura que queren traer aquí, o sea, repetindo o mismo exactamente unha vez sí outra tamén, por esta mesma razón, por exemplo, pois se unha administración, quer dicir, por exemplo, a súa no Estado ou da Xunta expropia uns terreos e xa os pagou ou está pagando intereses e ainda non fixa obra, entonces é un despilfarro, é un razonamento francamente de peso, non? O sea, é absolutamente ridículo. Digo claramente, está en contra que Pontevedra poida cumprir cos preceptos legais, no tratamento de residuos, está en contra da compostaxe, xa nos ofreceu que iba a mandar todos os orgánicos a Sogama, cousa que non é posible legalmente, incluso a nova lei que está en tramitación de residuos e solos contaminados da propia Xunta vai totalmente en outra dirección, pero este RQR na caverna engancha colateralmente, pero, ao fondo, todos sabemos cal é. Todos sabemos cal é. Non compostar, quitar todo o que un tratamento alternativo é repetir hasta auténtico aburrimento. Mire, en calquera outra administración, eu non sei se segueu, por exemplo, isto do Brexit, pero o propio presidente do Parlamento lle dixo, mire, volver a votar o mismo, non. Bueno, despois, como é un tema moi importante, tuveron que fraccionar e separar. Este está sempre co mismo matraco. Co mismo matraco, é que veña dalle. Bueno, foi mellorando, hoxe xa na dicción non estuvo así tan entrecortado, nin tan salido de sí, xa vai mellorando, pero me parece que vai pasar o arroz, porque, de verdad, todo mismo, o sea, todo sempre o mismo, e volta outra vez, non? Aquilo como era quero, morrer en balaídos, a dalle, outra vez, de verdad. Esa é a frescura que vai traer a política municipal. Esas son as grandes ideas que teñen. As grandes ideas que teñen é opoñerse a e sempre con 4 ou 5 matracos, si máis. Bueno, pois esa é a gran frescura, bueno, pois xa os electores dirán, pero moi boa pinta non ten, Gracias, señor Mosquera. Señor Domínguez, ten a palabra. Señor Mosquera, le agradezco que diga que cada vez voy a mejor. Usted cada vez va peor, lamento decírselo sinceramente, y sus discursos cada vez son más escasos, que se lo agradecemos, pero peor construidos, y desde luego no ha dicho absolutamente nada de unos terrenos por los que está pagando usted 100.000 euros y que no ha hecho nada con ellos todavía. Lo que he visto es divagar absolutamente contra este concejal. Usted cada vez va peor. Bueno, yo entiendo que ustedes quieran defender su gestión, pero es que esto es indefendible. Están ustedes pagando con dinero público unos terrenos en los que no han hecho nada, ni siquiera han hecho el proyecto. ¿No era más fácil tener el proyecto y una vez haya cerrado el proyecto alquilar los terrenos, aunque se hubiese hablado? Yo creo que podía usted tener esa capacidad. Y además, yo quiero preguntarles, judicialmente, ¿cómo podría denominarse el pago por unos terrenos en los que todavía no se ha hecho nada? De alquiler, porque usted habló aquí de otra situación completamente distinta, que es la expropiación, pero aquí estamos hablando de un alquiler que no tiene nada que ver.
Su incompetencia económica es absoluta. Están ustedes acostumbrados a tirar el dinero de los pontevedreses. Su falta de rigor con los gastos es absolutamente desproporcionada. Y ya no estoy hablando de 3.000 euros en una cena en Nueva York, que es lo que ustedes están acostumbrados a gastar, pero es que ahora son 100.000 euros tirados a cambio de nada. Por lo tanto, ustedes con el dinero de todos los pontevedreses están tirándolo y eso es una vergüenza. Yo tengo que decirles que eso es una vergüenza porque a los pontevedreses que trabajamos, que no somos muchos lamentablemente, nos cuesta mucho pagar los impuestos municipales. Su gestión económica es mala porque hay dinero para pagar 100.000 euros para estos terrenos, pero no tienen dinero para pagar a los clubs desde hace 3 años. Es curioso, los clubs deportivos de Pontevedra no hay dinero para ellos. Ellos sí que lo tienen que pasar mal y están penando por ahí mientras ustedes no pagan lo que deben desde hace años. Por lo tanto, no venga usted aquí a hablar de buenos o malos discursos. Le pido que recapaciten, que rescindan el contrato y cuando tengan el anteproyecto hecho, que lo vuelvan a alquilar. No tenemos ningún problema. Yo creo que nadie se alarmaría. Yo creo que nadie diría, mire ustedes, nos hemos equivocado. Lo del compostaje no sabemos por dónde va. No sabemos cómo va a ser la planta, no lo sabe nadie. Ahora estamos hablando de que con suerte va a estar en el año 2024, cuando ya se nos dijo el 17 y el 18. Rescindan ustedes el contrato, terminan el contrato y pueden hacerlo. Desde luego, el 27 de mayo, cuando sea alcalde, lo voy a rescindir yo. Pero le voy a decir una cosa, cada euro cuenta. Y ahora me gustaría que leyesen el contrato que ustedes firmaron, porque yo creo que ni siquiera lo leyeron o no lo saben. Porque hay una parte del contrato que dice, y a ver cómo solucionan esto, se o Centro Municipal de Tratamento de Residuos e Elaboración de Compostaxe non se chegase a construir nun plazo de 4 anos que se van a cumplir en breve, desde a asignatura de contrato, quedará automáticamente extinguido ese contrato. Sabemos que en unos meses no va a estar. Por lo tanto, ahorrémosles a los pontevedreses algunos dineros que, desde luego, a mucha gente le cuesta ganarlos como para que otro lo vaya tirando por ahí a cenas de 3.000 euros en restaurantes de lujo en Nueva York. Muchas gracias. Señor Domínguez, algunha outra intervención? Se non hai máis intervencións, sométese o asunto a votación. Votos en contra da proposta do señor Domínguez, do Partido Popular. 10 abstencións, 3 votos a favor, 7, 2, 9 e 1 10, non? Sí. Vólvese a votar. Votos en contra da proposta do Partido Popular, 10, abstencións, 3, votos a favor, 10, queda rexeitado. Ben, pasamos ao punto número 4. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso a proposición do Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia PSOE en relación á necesidade de desenvolver actividades de visibilización e sensibilización sobre a realidade LGTBI. Isto está dictaminado? No. Por lo tanto, se solicita o debate por urxencia, que non hai inconveniente, en principio, e ten a palabra a señora Castro Rey. Bo día a todos e a todas. Esta moción que presentamos é unha moción moi acaída o día de hoxe, xa que onte celebrouse o Día Internacional da Visibilización Trans. Na moción se explica, eu penso que moi a fondo, toda a realidade que viven estas persoas, entón non vou a entrar a valorala. Só decir que a día de hoxe o descoñecemento que a sociedade ten sobre a realidade das persoas transexuais é moi grande, que en moitas ocasións, cando se fala de transexualidade, se faise desde unha forma non aceitada ou reflexando únicamente clichés e arquetipos negativos que acaban reforzando unha visión única estigmatizante destas persoas. Por iso, entendemos necesario sensibilizar sobre a existencia de persoas trans na nosa sociedade e alonsarla destes estereotipos negativos, reflexando a amplia variedade que este colectivo representa. Esta dualidade entre a necesidade de visibilizar na sociedade a realidade que experimentan os nenos, nenas e adolescentes trans e as súas familias e a forma aceitada de facelo para que non acabe reforzando estes estereotipos ao que me refería antes é o que pretendemos con esta moción. Sabemos que o sistema educativo actual presenta serias deficiencias e apenas deixa lugar para a aprendizaxe de habilidades, pero temos a opción de enmendar este erro dende a Administración.
mediante actividades que complementen a formación e podan axudar os nenos e nenas non só a entenderse, non tamén a expresar determinadas situacións e, por ende, construir unha sociedade futura e presente na que o respeto pola diversidade do ser humano forme parte dos valores de todos os individuos sociais e valores éticos. Sobre todo, ademais, neste momento que nos atopamos onde están a resurdir pensamentos anacrónicos que xa pensábamos que tiñamos superados. Muchas gracias, señora Castro. Señor Rey Núñez, ten a palabra. ¿Por qué no? Sí. Señor Rey Núñez. Ben, Marea Pontevedra apoia os dous puntos da parte resolutiva desta proposición. Como non estar de acordo con que a Xunta e o propio Concello fagan máis por promover a formación en igualdade e realidades LGTBI. É moi importante facelo, mas tamén son os avances que, por desgraza, nos están a dar en materia legislativa e sobre os cales non estaría de máis facer referencia neste momento. Marea Pontevedra trouxo a este pleno a denuncia de que o Goberno da Xunta do PP segue sen aplicar nin regulamentar a Lei 2/2014 pola igualdade de trato e a non discriminación de lesbianas, gays, transexuais, bisexuais e intersexuais de Galicia. O mesmo PP ten bloqueada a Lei Galega de Identidade de Xénero, solicitada polos colectivos trans existentes en Galicia e apoiada por todos os grupos da oposición. Debido á convocatoria electoral do 28 de abril e despois de varios atrasos no marco do traballo nas Cortes Xerais, quedou pendente a aprobación a proposición de lei contra a discriminación por orientación sexual, unha lei imprescindible para ampliar os dereitos das persoas LGTBI. Son todos eles textos legais que falan da visibilidade e ampliación dos dereitos destas persoas. Entendendo que sobre a lei estatal haberá que agardar as novas cortes resultantes do 28 de abril, suxerimos aos promotores desta moción que engadan como punto a petición á Xunta de que aplique a Lei 2/2014, porque xa non é sen tempo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rey. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Como non podía ser de outro xeito, anunciamos o noso voto favorable a esta moción. É certo que só a través da educación, a visibilización, a sensibilización é que podemos chegar a comprender as problemáticas que se dan e que moitas persoas descoñecen. A discriminación é moi dura para estas persoas trans. O acoso é moi alto e é urxente que se lle poña solución o máis axiña posible. A estas alturas non pode ser que dependa da boa vontade do profesorado, existe un protocolo que se debe facer cumprir e temos que denunciar os casos que coñezamos á Inspección Educativa para corrixir eses comportamentos por parte de quen nos teña. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Teso. Señora Fouces, ten a palabra. Bo día. Pois alegrámonos que todos estemos de acordo porque, efectivamente, é unha situación que hai que acometer. Eu creo que é un pouco ambiciosa esta a petición e a celebración dos ciclos de conferencias. Supoño que non haberá problema en engadir cineforum, encontros literarios, clubs de lecturas específicos LGTBI, Observatorio LGTBI en colaboración con a Universidade, traballo prioritario no Consello da Muller Nova. Todo iso, bueno, supoño que non hai problema, non? Porque iso é o que levamos xa facendo desde hai un par de anos e a verdade é que está dando bastante que falar dentro dos centros educativos. E nada máis apoialo. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Fouces. Se non hai máis intervención, sométese o asunto a votación. Votos en contra, ningún. Abstención. Xa. Sí, vale. Coas engádegas aportadas polos grupos, vale. Abstencións, quedamos, ningunha, votos a favor, apróbase por unanimidade da corporación. Ben, pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 5, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Marea Pontevedra para instar a Xunta de Galicia para realizar a licitación do proxecto da mellora da depuradora dos Placeres e do novo emisario submarino. Por lo tanto, dáse por entendida a urxencia e ten a palabra a señora Moreira Martínez. Moitas grazas. Todos e todas nós sabemos que o tema da
de Pontevedra foi traído nunhas cuantas ocasións a este pleno nos últimos tempos. Sen dúbida, ningunha delas foi por ser un tema menor. Sempre hubo unha razón ben fundamentada, como a que ora nos leva a Marea Pontevedra a expoñer esta proposición. Unha das razóns é que o Consello da Xunta de Galicia do día 21 de marzo deste ano, baixo a presidencia do señor Alberto Núñez Feijóo, autoriza a licitación das obras de mellora do sistema de depuración de augas residuais de Praceres en Pontevedra cun investimento de máis de 16,5 millóns de euros, formulando, entre outros puntos, que esta reforma tecnolóxica permitirá mellorar sustancialmente a curto prazo a depuración das augas residuais dos concellos de Pontevedra, Marín, Poio e Vilaboa, co obxectivo de cumprir os límites de vertedura marcados pola normativa europea. Pois ben, están a dar por feito que ningún destes concellos ten pensado utilizar os seus espazos para recoller os seus refugallos. E os envían todos eles ao Concello de Pontevedra. Tamén di que a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade licitará en vindeiras datas as obras que teñen un prazo de 3 meses para a redacción do proxecto e 12 para a súa execución. Recordemos que a actual EDAR foi construída en dominio público marítimo terrestre fai máis de 20 anos. Máis de 20 anos funcionando sen ter legalmente concedidos os terreos ata o pasado ano. A Lei de Costas, no artigo 32.1, di que únicamente se permitirá a ocupación de dominio público marítimo terrestre para aquelas actividades ou instalacións que, pola súa natureza, non poidan ter outra ubicación. Este punto non o cumpre, porque sí pode instalarse noutro lugar, ou os lugares de interior non teñen depuradoras. Que pode significar isto? Que a ocupación deste dominio público, incumprindo a lei, pode dar lugar á caducidade do título administrativo e ao levantamento destas instalacións. Unha inversión que pagamos entre todos e todas. Pode resultar moi cara se non se cumpre a normativa. Máis de 16,5 millóns de euros para empezar. E a Xunta o sabe. Tamén di que esta actuación completarase coa construción dun novo emisario submarino, cuya construción se prevé iniciar tamén este ano, dando cumprimento aos compromisos con a Unión Europea. Prevén iniciar este ano a construción dun novo emisario cuxo anteproxecto recolle unha ampliación de 1.300 metros cuadrados para as estacións de carga e de bombeo situadas igualmente en terreos de dominio público marítimo terrestre, en terreos gañados ao mar, a menos de 200 metros de elementos patrimoniais e vivendas, eliminando a única fachada litoral que queda na parroquia do concello Conribeira da Ría de Pontevedra. Terreos sobre os que non teñen concesión. Tamén din que a reforma da depuradora e a construción do novo emisario forman parte do plan de saneamento local elaborado tras unha exhaustiva análise do actual sistema que din foi dialogado cos concellos e as mariscadoras da ría. Recordemos e non esquezamos que no pleno deste Concello do día 9 de outubro de 2018, por unanimidade, acordamos que o pleno de Concello rexeitou a ampliación da actual EDAR dos Praceres e pediu exixir das administracións competentes a exclusión no plano de saneamento da ría de Pontevedra de calquera proposta que contemple a indicada ampliación. Tamén que se remita este acordo á Xunta de Galicia. A Xunta coñece da posición da veciñanza e tamén deste Concello. O saneamento da ría de Pontevedra é unha actuación imprescindible para garantir a recuperación ambiental das augas, a produtividade marisqueira e a actividade turística. Estamos completamente de acordo, pero non que se perpetúe nun espazo de dominio público marítimo terrestre, cuxo principal obxectivo debe ser a súa recuperación, enriba dun dos mellores bancos marisqueiros de Galicia. A recuperación progresiva de ocupacións de terreos ilegais en zona de Mañá e de Costas debe ser un obxectivo da sociedade e dos seus representantes políticos. Por iso, pedimos hoxe o apoio de todos os grupos a esta proposta. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Castro, ten a palabra.
Todos somos conscientes da situación na que se atopa a ría de Pontevedra, que ven soportando estes tratamentos de aguas residuais excesivos, ademais de padecer dende fai moito tempo unha deficiente depuración. A postura inicial do Partido Popular da Xunta fai case un ano de triplicar a dita instalación, mudou posteriormente debido ao rexeitamento veciñal e ao rexeitamento que prestamos neste pleno por unanimidade. Neste momento, agora, xa non se fala de depuración, pero aínda que non nos fiamos vendo que hai detrás, sí que o que temos constancia é que no Ministerio de Transición Ecolóxica non existe ninguna solicitude de ampliación por parte da Xunta de Galicia. Entón, a nosa postura do Grupo Socialista, tanto a nivel municipal como no Parlamento de Galicia, é clara. Rexeitamos calquer proxecto de ampliación da DAR, excluindo do plan de saneamiento da ría. Pero somos conscientes da necesidade que existe da creación ou arranxo da DAR existente. Por iso, exiximos ás xuntas que adecue o proxecto de mellora de dita DAR a normativa da Unión Europea, pero dentro do perímetro actual da concesión. É a Xunta a que ten a responsabilidade neste ámbito. Por iso entendemos que tamén ten a obriga de exixir aos municipios contiguos ou limítrofes que busquen un emplazamento para as súas depuradoras, como unha medida urxente e necesaria para a situación, debido á situación na que se atopa a nosa ría. Nos imos absternos, entendemos que a situación actual é de extrema gravedade, é necesario un novo proxecto para esta DAR de placeres e este ten que pasar por reducir as aguas residuais que esta asume e tamén por adaptarse á nova normativa europea. E vemos con envexa como outros concellos si que tomaron medidas neste sentido e como exemplo podo poñer a nova depuradora do Concello de Vigo ou incluso a de Moaña. Grazas. Ten a palabra o señor Domínguez Artime. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, yo puedo entender al Grupo Marea. Yo creo que últimamente juntar la misma frase entender y Grupo Marea es difícil. Yo puedo entender, repito, que la ampliación de la depuradora propuesta por la Xunta se pueda estar en contra y, de hecho, este grupo, el Partido Popular a nivel local, del proyecto de ampliación que se presentó está en contra. Me cuesta mucho más entender que se pueda estar en contra de una mejora de una depuradora dentro de los límites arquitectónicos que ya existe, porque lo que se está hablando aquí es de mejorar una depuradora que no funciona y de lo que se está hablando es de una inversión efectivamente muy elevada de 16,5 millones para que la depuradora funcione bien, que yo creo que todos queremos que las aguas de la ría estén depuradas y funcionen bien. Ustedes saben que la depuradora hay determinados días en los que suelta un olor que no es precisamente agradable, muy parecido a los composteros aquí que tenemos en Pontevedra, pero es un olor que es bastante desagradable. Pero lo que se va a intentar es solucionar exactamente eso. ¿Qué consiste la mejora de la depuradora? Bueno, pues consiste en que no continúen los olores, consiste en que se depure de una forma más adecuada la ría de coliformes, que son los que invaden la ría. Consiste en una mejora en unos meses que evitar una multa de varias decenas de millones de euros que una parte proporcional va a tener que pagar el Concello de Pontevedra. O, lo más grave, esto no votar a favor de la mejora de la depuradora es votar en contra de que la ría quede limpia y más limpia y estemos mejor. Yo hago una pregunta. ¿Qué van a decir los concejales de Marea si en un futuro se cierra la ría al marisqueo? ¿O qué va a suceder si en un futuro se cierra una playa al baño y al turismo porque la depuradora no ha mejorado, repito, mejorado, no ha ampliado? Yo creo que presentar esta moción es una absoluta irresponsabilidad. Yo creo que todos queremos una ría limpia. Creo que aquí de lo que se está hablando es de mejora, no de ampliación. Creo que la mayoría de los vecinos de Pontevedra quieren una ría limpia, que no la tenemos en estos momentos. Y yo creo que votar ahora mismo en contra de una mejora de la depuradora y de una inversión de mucho dinero para que la depuradora funcione bien es un error garrafal por parte del Concello. Creo que estamos hablando de una cosa muy importante, que es
que la ría esté limpia, de tener una ría saneada que va a beneficiar al marisqueo, que va a beneficiar al turismo, que va a beneficiar a los vecinos de Lourizán que ya tienen el complejo y el edificio, pero que se van a evitar olores. Por lo tanto, yo puedo decir muchas cosas, pero que los concejales de Marea de Pontevedra en estos momentos ecologistas, no parecen. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas. Moi bo día a todos e a todas. O pleno desta corporación deixou claro distintas votacións que se produciron ao respecto do tema da edar de placeres, que está en contra da súa ampliación, que está en contra do emisario, e desde o Concello se emitiron alegacións e informes tanto a ampliación de edar como o proxecto de emisario. Quedou, por tanto, clarísimo que non estamos de acordo nin co que se amplíe a actual edar, porque entendemos que un sistema de saneamento adecuado e de depuración, competencia da Xunta, por certo, a depuración da ría de Pontevedra, implica que non estén as aguas residuais atravesando a ría a través dun tubo. Parece algo impropio da época na que estamos. Tamén deixamos claro que non estamos de acordo co proxecto de saneamento de emisario e así se fixeron, como decía, alegacións e acordos plenarios neste sentido. Coincidindo, ademais, coa postura da plataforma de placeres neste tema. A moción que traen hoxe aquí ten un pouco de trampa, as cousas como son. A plataforma está de acordo con que se mellore a actual edar. Temos un edar que non funciona. Temos unhas directivas europeas que cumplir en materia de depuración de aguas residuais que xa no 2001 había que ter un secundario e un terciario que funcionase correctamente. E a edar non cumple con absolutamente nada deso para o que neste momento recibe, sen ningún tipo de ampliación nen nada. Polo tanto, ten que ter un secundario que funcione, ten que ter un terciario que funcione. En fin, eu lín aí un libro, hai bastantes anos, que se chamaba Decálogo das Edares. E o primeiro punto é o formigón non depura e o segundo, a depuradora ten que depurar. Bueno, pois a edar de placeres non depura, non funciona correctamente. Levamos moitos anos plantexando esas cuestións. E o que se está licitando neste momento é a mellora do funcionamento da actual edar. Obras para que a actual edar deixe de funcionar mal e non faga o servizo que ten que cumplir e funcione correctamente. O Concello de Pontevedra investiu tanto de fondos propios como de fondos europeos, como de convenios con outras administracións, centos de millóns de euros en rede de saneamento. Unha rede de saneamento diseñada na súa maioría para ir a edar de placeres. Que a EDER funcione ben é unha responsabilidade da administración que neste momento ten a competencia en materia de depuración. Polo tanto, nós non podemos decir que se paralice a licitación dunha obra para mellorar o funcionamento da actual EDAR. A trampa decía, porque din, instar a Xunta de Galicia a desistir de sacar a licitación o proxecto denominado, comillas, mellora da depuradora dos placeres e do novo emisario submarino. O que se licita é a mellora da depuradora dos placeres, non o novo emisario submarino. E vos tedes mesmos o din ao longo da súa exposición de motivos, cando din aprobou na súa sesión do 21 de marzo o Consello da Xunta impulsar a denominada mellora. Ademais, aínda que no proxecto non se recoñece explícitamente a ampliación, tampouco menciónase o emisario, pero non é obxecto da licitación, e o están dicindo na súa exposición de motivos. Entón, a plataforma está de acordo con que se fagan as melloras, non está de acordo coa ampliación nin co emisario, pero sí con que se fagan as melloras. E vostedes traen aquí este tema facendo a trampa de entrecomillar que o que se está licitando é a mellora e o emisario, cando non é así. Polo tanto, nós que queremos que a depuradora actual funcione, que queremos que sirva para o obxecto, para o que está construída, que é depurar as aguas residuais, porque de nada sirve ter todo o Concello de Pontevedra coa rede de saneamento, ter o Concello de Pontevedra con separativa de fecales e pluviales, se despois vai a unha edar que o manda directamente ao mar sin depurar. Supoño que nun exercicio de responsabilidade os concelleiros de En Marea retirarán esta moción, porque está absolutamente en contra de todo o acordado con anterioridade neste pleno e das reivindicacións feitas pola plataforma, que non se amplíe, que non se faga o emisario, pero que a edar donde está mellore. Polo tanto, eu creo que se lles colou aquí,
que pensaban que era a mellora e o emisario, non penso que tuvesen mala intención, polo tanto, retiren esta moción e continuemos coa liña acordada nesta corporación de manifestar con claridade que nos opoñemos á ampliación, que nos opoñemos ao emisario, pero que non se pode consentir ter unha edar nas condicións nas que está e que non sirve absolutamente para nada. Moitas grazas, señora da Silva. Señora Moreira Martínez, ten a palabra. Moitas grazas. Documento. Consello da Xunta de Galicia de 21 de marzo. Esta reforma tecnolóxica permitirá mellorar sustancialmente a curto prazo. Esta actuación se completará coa construción do novo emisario submarino. En fin, o anteproxecto de mellora da ADAR de Praceres se realiza na actual instalación, dentro dos terreos que ocupa actualmente, pero nos dá pistas de actuacións posteriores para a súa ampliación, cando o mesmo anteproxecto expón a actuación definitiva para EDAR se prevé para o horizonte de 2023. Nos está dando información posterior, dado que require de tramitación complexa, principalmente pola necesidade de obter novos terreos porque a superficie requerida é significativamente superior á actual. Recoñecen que non teñen os terreos, pero é a única razón para que non se amplíe para eles en este momento. Dos graves problemas do funcionamento de ADAR no seu tratamento secundario, e mentres non se dispón de máis terreos, xorde a necesidade de estudiar unha solución tecnolóxica a curto plazo que a mellore, que é o que se intenta facer agora, para o caudal máximo actual, sustancialmente a depuración tratando de conseguir o cumprimento dos límites do vertido. Trátase dunha mellora a curto prazo, co obxectivo de que se poña en funcionamento neste mesmo ano. A actuación se ten que desenrolar dentro dos terreos da actual de EDAR, é dicir, con unha elevada limitación de espacio, están recoñecendo que teñen limitado o espacio, e debe ser o máis compatible posible coa solución definitiva que resulte do plan de saneamento, a menos que o condicione o menos futura. Por outra banda, o Estado acaba de referirse á normativa de costas que expón que únicamente se poderá permitir ocupacións de dominio público marítimo terrestre en aquelas instalacións que, pola súa naturaleza, non poidan ter ubicación. En relación á ubicación da depuradora, non se justifica que non poida ter outro emprazamento, porque non existe vinculación co mar. Mais do 50% das depuradoras en España non están á beira do mar, como fan moitas delas co maior volumen de habitantes. Non teñen colectores ao mar e non están nas listas negras sancionadas pola Comunidade Europea. Estes días, máis ben, onte no entronte saía na prensa que o presidente da Xunta, o señor don Alberto Núñez Feijóo, advertía que a postura da Avogacía de Estado ante a prórroga de concesión da planta pasteira en Pontevedra podería pôr en peligro outras empresas e instalacións que ocupan terreos en dominio público marítimo terrestre. En estas declaracións dixo que esta era unha interpretación torticeira da lei e que pon tamén en risco o futuro de conserveiras e decenas de depuradoras. É coñecedor de como pode afectar esta lei a inversión a realizar na depuradora de Praceres. Sabe a falta de seguridade xurídica que existe e non parece importarlle. Cando o Goberno fai normas, está a pensar na prevalencia da protección da natureza e da xente que habita. Pensamos que os terrenos de ADAR en Pontevedra non son un emprazamento axeitado. Estas instalacións poden estar noutra ubicación. O obxectivo a conseguir debe ser a recuperación dese entorno natural e da recuperación integral da ría de Pontevedra. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señora da Silva, ten a palabra. Bueno, pareceume entender da intervención da señora Moreira que non van retirar a moción, que non van aceptar que o que se licita é a mellora da de Praceres e non do novo emisario, que entrecomillan, porque, polo tanto, se instamos a Xunta de Galiza a desistir de sacar a licitación o proxecto denominado mellora da depuradora dos Praceres e do novo emisario submarino, cando lle chega a Xunta non van saber que facer, porque este proxecto non o están licitando, non existe como tal.
Entón, xa lle digo, aquí é un erro intencionado ou non intencionado. Como non a retiran, manifestar o noso voto en contra. Señora Moreira, ten a palabra. De grandes erros están os espazos naturais máis que saturados. E Lourizán sabe. É importante facer as cousas ben, cumprir as normas, non ir a busca de feitos consumados. Debemos protexer a natureza pisqueira, a riqueza marisqueira, protexer os valores patrimoniais máis importantes do territorio, que son o valor paisaxístico e natural de nosa ría. Moitas grazas. Moitas grazas. Sométese a moción tal como está a votación. Votos en contra da proposta de Marea. 17. Abstencións. 3. Votos a favor. María, tú que votaste? 18 logo. Votos en contra 18, abstencións e votos a favor 2, abstención 3 e votos a favor 2 de Marea Pontevedra. Pasamos ao seguinte punto, que é proposición do Grupo Municipal Mixto Ciudadano relativo á creación dun órgano consultivo para o deporte pontevedreses. O señor secretario ten a palabra para ler o dictamen da Comisión. A Comisión de Réxime Interior, Participación Persoal e Xusticia en sesión do 26 de marzo de 2019 acordou dictaminar favorablemente a proposición do Grupo Municipal Mixto Cidadáns relativa á creación dun órgano consultivo para o deporte pontevedrés, cos votos a favor de 5 concelleiros, Cidadáns e Bloque Nacionalista Galego, e a abstención de 4 concelleiros, os do Partido Popular, PSDG, PSOE e Marea Pontevedra. Gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señora Rey Martín. Gracias. Tras la disolución del IMD en diciembre del 2016 y la creación del Servicio Municipal de Deportes, surgen necesidades y problemas que Ciudadanos ya vino advirtiendo antes de dicha disolución. La disolución supuso la desaparición de la participación, pluralidad e intervención en las decisiones y actuaciones de la oposición y de los actores del deporte pontevedrés en dicha materia. Creemos que el acuerdo de disolución y creación del Servicio Municipal de Deportes ha sido un paso atrás respecto a la mejora del deporte local. Desde Ciudadanos Pontevedra queremos que el Servicio Municipal de Deportes esté dotado de un órgano consultivo o espacio donde los diferentes agentes sociales propongan, aporten y lleven a cabo el desarrollo de debates sobre aquellos temas que afectan al ámbito deportivo de la ciudad. Así, se podría asegurar que exista una participación eficaz y exclusiva relacionada con el ámbito del deporte local, dando así pie al desarrollo y buen funcionamiento que nuestro concello necesita en este área. Este órgano funcionará en paralelo y conjuntamente con el Servicio Municipal de Deportes. Los objetivos y ámbitos de interés de este órgano consultivo serían evolución de la práctica deportiva y análisis de los hábitos deportivos de la población, práctica deportiva infantil y juvenil, deporte y personas mayores y con discapacidad y eventos deportivos, evaluación de espacios y equipamientos municipales, impacto tanto económico como laboral y social del deporte en nuestra ciudad, red asociativa, deporte y salud y competición deportiva. Por eso instamos a la Junta de Gobierno a la creación de un órgano consultivo de participación sectorial enmarcado en el Servicio Municipal de Deportes del Ayuntamiento de Pontevedra que sirva como instrumento para potenciar la promoción del deporte, la actividad física en la ciudad y fomentar la participación de los diferentes agentes del sistema deportivo y social, dotando de una pluralidad necesaria y fundamental al deporte pontevedrés. Gracias. Vamos. Ten a palabra o señor Fernández González. Gracias, señor alcalde. Brevemente, nós vamos a apoiar esta proposta porque no acordo de disolución do IMD xa iba tamén implícito ou explícito a creación do Consello Municipal do Deporte, que ven sendo máis ou menos o órgano que propón agora o Grupo Mixto Cidadáns. Por lo tanto, nós estamos a favor de que se cree ese Consello Consultivo como elemento de referencia para avanzar na cuestión deportiva en Pontevedra, aínda que discrepamos de que eso vaya a axilizar outras cuestións, porque a axilización administrativa pasa por incrementar ou dotar de personal o Servicio de Deportes, que é un servicio que evidentemente necesita ser ampliado en canto a personal si queremos que o deporte en Pontevedra siga avanzando. Por lo demais, totalmente de acordo coa proposta e, por tanto, vamos a votar a favor. Moitas grazas, señor Fernández González. Señora Ribeiro Portela, ten a palabra.
Bo día a todas e a todos. Somos conscientes, eu creo que todas as que estamos aquí somos conscientes que nesta cidade o desexo dos cidadás e cidadás de ter maior calidade de vida tamén pasa por unha maior práctica de actividade física e iso podemos velos nos espazos naturais, nas rúas, nos centros deportivos privados, nas instalacións deportivas públicas, non? Polo tanto, calquera instrumento que se acorde crear para promocionar a actividade deportiva en xeral, pois debe, ademais de cos clubs, parte fundamental da actividade deportiva de Pontevedra, pois tamén contar con moito máis asentes que interveñan neste eido. Na parte resolutiva desta moción, pois recolle perfectamente esta filosofía, polo tanto, imos votar a favor desta moción. Moitas grazas, señora Ribeiro Portela. Se non hai máis intervencións, sometemos o punto á votación. Votos en contra da proposta, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes. E pasamos ao punto número 7, ratificación da súa inclusión por urxencia, aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relacionada coa permanencia de ENCE en Pontevedra e o mantemento dos postos de traballo. O señor secretario non ten nada que decir porque se vai aprobar a urxencia por parte dos grupos, que está por aprobada, e damos a palabra ao señor Domínguez Artime. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días. Bueno, la irresponsabilidad del señor Lores ha puesto en jaque la economía de la ciudad. Lores es el alcalde del paro. Ningún alcalde nunca ha hecho tanto daño por el empleo a su propia ciudad. Y el alcalde del paro no ha conseguido que ninguna empresa en 20 años haya decidido instalarse en nuestra ciudad. Pero Lores, antes de irse a su casa, eso sí, después de pasear, pagado por todos por el mundo, pagado por todos los pontevedreses, no le llegaba con tener una ciudad con la tasa de paro más elevada de las 7 ciudades gallegas con Ferrol, no le llegaba con tener la ciudad con menor índice de creación de empresas de Galicia, no le llegaba con tener la renta per cápita más baja de las 7 ciudades gallegas. No, tenía que irse a lo grande y tenía que irse mandando a la calle a 800 familias, poniendo en riesgo el futuro laboral de hombres y mujeres por un empeño suyo. Lores quiere irse dejando Pontevedra en la desolación económica. Ya he dicho antes que su gestión económica es nefasta. Muchísimos empleos en la ciudad, por ejemplo, muchísimos empleados han tenido que emigrar. Recientemente hemos visto que gente de Pontevedra ha tenido que irse a trabajar a otra ciudad por un alcalde que, además, mientras ellos se iban, lo único que hacía era una fiesta con todos. Pero además ahora pone en riesgo 5.000 familias directamente en Galicia por culpa de un recurso en el que ha sido francamente irresponsable. Que un alcalde ponga en riesgo el futuro de 800 familias por querer perjudicar a una empresa que, recordemos, no contamina en este momento, es absolutamente abominable. Pero aquí hasta Lores ha necesitado ayuda y ha necesitado la ayuda de un presidente que está demostrando que odia Galicia. ¿Y por qué digo esto? Odia Galicia porque presenta unos presupuestos que afortunadamente no se aprobaron, en el que el presupuesto para Galicia descendía un 30% cuando mejoraba para Cataluña, unos presupuestos que eran los más bajos para Galicia en 18 años. Un presidente que ha hecho todo lo posible por cerrar Alcoa, que, por cierto, sí defiende el BNG, y un presidente que ha decidido cerrar ENCE. Y además de odiar a Galicia, ha faltado al respeto a todos los trabajadores de ENCE que se han trasladado a Madrid, porque en contra de lo que primero se decía, que los iba a recibir una persona, los ha recibido el ayudante del ayudante del ayudante y los recibe para
encima mentirles, porque les dice que no existe un informe de abogado del Estado, cuando era falso. El PSOE ha mentido. Los recibe un don nadie y les miente. Y les voy a decir dos cosas. Primero, el informe de la Abogacía del Estado no era preceptivo ni era obligatorio para dar la ampliación de la concesión, pero se hizo para que hubiese un mayor rigor jurídico. Y segundo, en el PSOE son tan inútiles que ni siquiera habían consultado el expediente donde sí que estaba el informe del abogado del Estado. Pero por eso se llevaron una enorme sorpresa al ver que había un informe anterior. Pero además es que la falta de respeto a Pontevedra es tan grande que la ministra Celaá, cuando le preguntan en la rueda de prensa posterior al Consejo de Ministros, dice que no sabe ni de qué le están hablando. No sabe de qué está hablando cuando 800 familias de Pontevedra se van a ir a la calle. Hay 800 familias con su puesto de trabajo en riesgo por una decisión administrativa de un gobierno del PSOE y la ministra no sabe de qué le está hablando y dice que ya le contestará a la pregunta. Está claro que Lores no quiere que haya empleo en Pontevedra, está claro que a Lores, el alcalde del paro, el desempleo le da igual y está claro que eso lo demuestra cuando cada vez que cierra una empresa importante en Pontevedra, el BNG hace una fiesta. Mi pregunta es, señor Lores, cuando cierre ENCE, ¿va a hacer usted una fiesta? ¿Se va a ir usted de fiesta, señor Lores, cuando cierre una empresa y 800 familias se vayan a la calle? Bien, yo le digo, si la situación económica en Pontevedra ahora es complicada, con 1.000 bajos cerrados después de ENCE, van a ser 2.000. Yo le pido un gesto, y es un gesto de un alcalde que ya está en el ocaso de su carrera. Y le pido, sinceramente, que está en disposición de retirar el recurso. Es un recurso que ha hecho el Ayuntamiento de Pontevedra y otras entidades que lo hayan hecho también, pero si ahora mismo el alcalde de Pontevedra retira el recurso, yo creo que sería un mensaje importante, creo que sería un mensaje potente para intentar evitar que 800 familias se vayan a la calle y pierdan sus trabajos en el entorno de Pontevedra. No andamos sobrados de trabajos, evite usted el sufrimiento de la gente que lo está pasando mal ahora y yo le pido que este gesto esté en su mano. Muchas gracias. Gracias, señor Domínguez. Señora Rey Martínez, tenga palabra. Yo vuelvo a decir que deberíamos dejar actuar a la justicia sin injerencias políticas de ningún tipo, cosa que en este país parece cada día más difícil. Yo no sé si la prórroga es o no es conforme a la ley. Lo que sí sé es que sea cual sea el resultado, alguien tendrá que ser el responsable y hacerse responsable, o de haberla dado sin tener que darla, o de emitir informes jurídicos al gusto del que esté en el Gobierno. Lo que sí sé es que defender los puestos de trabajo sí es obligación de cualquier Gobierno competente. He dicho muchas veces que desde la responsabilidad política a ENCE lo que hay que exigirle es más inversión que se traduzca en empleos de calidad, y eso sí está en nuestras manos, y eso sí es una competencia municipal. Y me repito, porque en este tema es difícil no repetirse, el enemigo es el que hace las políticas que permiten que nuestras costas estén así, no las fábricas que dan puestos de trabajo. Y por defender esos puestos de trabajo, y solo por eso, yo sí voy a apoyar esta moción. Muchas gracias, señora Rey. Señor Rey Núñez, ten a palabra. Ben, o señor Domínguez é moi exagerado e podemos comprobalo na defensa desta moción ao longo deste tempo no que se prodiga as súas intervencións no pleno. Non está de máis lembrar e puntualizar algunhas cousas. No seu momento, cando unha empresa estatal, que era estatal, se privatiza, está vixente a Lei de Costas, que marca como cesamento da actividade de celulosas na beira da ría de Pontevedra ao ano 2018. Isto fai que os compradores que tiñan, cando o proceso rematou en 2001, 17 anos de negocio por diante, pagasen un prezo moi módico. O goberno de Mariano Rajoy, con maioría absoluta, contrarreformou en 2013 aquela lei de costas para poder permitir prórrogas. E en 2016, mentres estaba en funcións, deixou pechada a autorización dunha prórroga por 60 anos. A media actual de 50 millóns de beneficios ao ano, a propiedade caeulle de clocló
a cantidade de 3.000 millóns de euros. Que se pode dicir da empresa? O certo é que desde aquela adquisición definitiva, con 17 anos de negocio por diante, insistimos, non fixo nada por buscar noutro lugar unha solución que permitise continuar coa actividade e, por tanto, con manter os beneficios e os empregos. E o certo é que tamén xa lles vale os partidos que pasaron polos gobernos. O PP e o PSOE no do Estado e o PP, o PSOE e o Bloque no da Xunta de Galicia. En maior ou menor medida son tamén responsables de deixar pasar 17 anos. A ver a partir de agora. A pregunta segue a ser a mesma. É imposible unha solución de cambio de emprazamento aquí? Foi posible en Bilbao, que viviu o cambio de emprazamento da grande industria sen que a puxanza da cidade se resentise, senón o contrario, posto que pasou a ser recoñecida como unha das cidades cimeiras do mundo en moitas cousas. En Pontevedra non seremos máis que ninguén, pero tampouco somos menos. Por suposto, os traballadores teñen todo o dereito a loitar pola defensa dos seus empregos. O que non é de recibo é que a empresa se enroque sen ceder en nada. Co argumento social poderosísimo dos empregos, limítase a someternos a todos os residentes en Pontevedra e a contorna, dependamos ou non da súa actividade, a un chantaxe intolerable. Eu sinto que é obriga de todos nós recuperar a ría para outros usos, e iso pasa agora por votar en contra desta moción. Moitas grazas, señor Rei. Señor Puentes Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Eu quería facer, antes de comenzar a miña intervención, facerlle unha proposta ao portavoz do Grupo Popular de emenda a esta moción, e é que permitise votar os dous puntos por separado e no punto 2, onde di manter os postos de traballo en Pontevedra, que se poña na comarca de Pontevedra, en todo caso fora de Lourizán, e engadir un terceiro punto á moción, que é instar a Xunta de Galicia a participar nunha mesa de diálogo xunto coa Administración do Estado, o Concello de Pontevedra e colectivos interesados para estudar o posible traslado da fábrica de Ence fora da ría de Pontevedra, atendendo ás necesidades sociais e medioambientais e o mantemento dos postos de traballo da planta. Non sei se está de acordo o portavoz do PP. No, la moción está como está. Muchas gracias. Moi ben, pois, polo tanto, unha vez máis o Partido Popular de Pontevedra parece que resposta aos intereses da empresa antes incluso que a propia predisposición que o seu goberno na Xunta de Galicia ten, tal e como lle responde ao propio Parlamento a comenzos deste ano, a estar aberto ao diálogo sobre calquera cuestión, sempre tendo en conta as competencias de cada organismo e que estean dispostos a participar todos os sectores implicados de xeito voluntario nesta mesa de diálogo. Polo tanto, coñecendo iso e coñecendo esta discrepancia do Partido Popular de Pontevedra, incluso coa Xunta de Galicia do seu propio partido, nós, pois evidentemente partimos este debate, ou iniciamos este debate, asumindo que hai tres posturas frente a Ence, non? As dúas máis clásicas, a do sí, que non se atrevía a defender ninguén nesta corporación nin nesta cidade hasta hai ben pouco tempo, a do non, independentemente do que pasase cos postos de traballo, e a que defendeu históricamente e segue a defender o Partido Socialista, que se pode resumir en sí, pero non aí. É dicir, en ser conscientes de que hai unha empresa que xera actividade económica en Pontevedra, que xera fundamentalmente postos de traballo, máis ou menos, evidentemente menos dos que algúns afirman, pero en todo caso un número importante de postos de traballo que esta cidade precisa e dos que entendemos que non pode prescindir, pero non tragando e non asumindo que a ubicación é inevitable en Lourizán. E, polo tanto, esta postura do sí, pero non aí, esta postura do Partido Socialista, significa varias cousas, non? Todas de moito sentidiño e, baixo o meu punto de vista, desde logo, as de máis sentido, non? Significa, en primeiro lugar, e veremos o que din os tribunais, pero baixo o noso punto de vista, cumplir a lei. Significa cumplir a lei de costas e significa non estender máis aló do legalmente previsible a ubicación dunha fábrica na nosa costa e á beira da nosa ría. Significa
protexer o noso medio ambiente, significa reparar tamén a cacicada que o goberno do Partido Popular e que o goberno de Mariano Rajoy intentaron facer pola porta de atrás con aquela prórroga dos 60 anos, e significa fundamentalmente e por riba de todo darlle seguridade aos traballadores e traballadoras de ENCE e protexer os postos de traballo na comarca e na zona de influencia de Pontevedra. Polo tanto, o PSOE ten, como tivo sempre, pero ten neste momento plena disposición, absoluta disposición a protexer o emprego e a protexer os postos de traballo. E isto significa traslado. Traslado con mayúsculas. Traslado, traslado e traslado. Un traslado que, lonxe do que digan determinados sectores interesados, é absolutamente viable e é absolutamente posible. Porque non hai nada en riba da mesa que diga que ese traslado non é posible. A lóxica dinos que é posible. Como se pode defender cunha man que o traslado é imposible e coa outra que a principal amenaza da empresa e do Partido Popular aos traballadores e á cidade de Pontevedra sexa dicir que se non sigue en Lourizán se traslada a Portugal ou se traslada a outra zona? É posible o traslado, polo tanto. Por que é posible levar a fábrica a Portugal e non é posible levala na zona de influencia, insisto, da comarca de Pontevedra? Evidentemente, supoño que facer unha fábrica costa máis ou menos o mismo a un lado do Miño que ao outro lado do Miño. Significa que é posible porque hai mercado, porque os eucaliptos, desgraciadamente, tal como temos este país inzado de eucaliptos, os eucaliptos están en Galicia. Levar os eucaliptos de Galicia a outro sitio significa tamén costes e significa que a fábrica, e iso o di reiteradamente a empresa, ten que estar perto de onde se produce ese eucalipto e onde se produce esa masa. Por certo, se amenaza con Portugal, país que desde que ten un goberno socialista lle está poñendo coto precisamente a extensión do eucalipto e a plantación de eucaliptos. O traslado é posible por historia. É posible por historia porque no ano 2009, como todo o mundo sabe e como a propia empresa admite tamén, na época do goberno bipartito na Xunta de Galicia con Emilio Pérez Touriño de presidente, estivo acordado coa empresa ese traslado. Estivo acordado coa empresa ese traslado xogando ao mesmo tempo e equilibrando as posibles axudas que a empresa podía recibir co concurso eólico no seu momento. Concurso eólico que, por certo, e aquí sí que teño que facer un tirón de orellas ao BNG, un concurso eólico que non sei se por tacticismo electoral, pero que non se quixo aprobar antes das eleccións autonómicas e que significou que Feijóo chegase á Xunta de Galicia e definitivamente enterrase a posibilidade de que ese traslado de ENCE pudese ser unha realidade. Pero, insisto, un traslado que coñeceu todo o mundo. O traslado é posible porque políticamente hai disposición a facelo. O Goberno de España, por boca do seu secretario de Estado e por boca de outros membros do Goberno de España, afirmaron que hai posibilidade de que se implique o Goberno de España para negociar e para sentarse a falar coa empresa e facer posible ese traslado. E porque, ademais, tamén hai apoio económico para facelo. Hai axudas da Unión Europea que poderían novamente facer viable ese traslado que foi posible, insisto, no ano 2009. Polo tanto, cando decimos que o traslado é imposible, o único que estamos facendo é facerlle o xogo á empresa, que evidentemente ten que xustificar que é imposible, porque a única posibilidade de prórroga á beira da ría de Pontevedra é dicir que non hai ningunha outra alternativa viable e posible para poder emplazar a empresa, pero é evidente por todo o que levo dito que ese traslado sí que é posible. E, polo tanto, isto significa falar de futuro para ENCE, sobre todo para os seus traballadores e traballadoras, e significa ser coherentes e significa respetar a democracia e ter un compromiso democrático con esta cidade. Porque, miren, eu sei perfectamente o que o Partido Socialista defendía nas eleccións do ano 2016, nas eleccións do ano 2015, nas eleccións do ano 2011. Ninguén que lle votase o Partido Socialista en Pontevedra en ningunha desas convocatorias de eleccións xerais tiña ningunha dúbida do que pensaba o Partido Socialista sobre ENCE. O que hoxe presidente do Goberno dixo nunha visita a Pontevedra que se el era elexido finalmente presidente do Goberno habería unha revisión de como foi todo ese proceso de concesión de prórroga a ENCE. Polo tanto, non hai nada que explicar. En cambio, eu non sei que pensaba quen lle votou o Partido Popular en Pontevedra nas eleccións do ano 2011, cando o Partido Popular efectivamente sí que dicía polo menos que defendía o traslado de ENCE. Alguén que lle votara ao Partido Popular naquela ocasión pensaba que
o goberno de Mariano Rajoy elexido co seu voto lle iba a dar 60 anos de prórroga á pasteira na comarca de Pontevedra e concretamente en Lourizán, que o iba a facer, por certo, señor Domínguez, sí, sin informe xurídico, sin informe da Avogacía do Estado. O que hai non é un informe xurídico, todos sabemos o que é. Como mínimo ten unha fundamentación xurídica para emitir un dictame. Isto o único que é un formulario no que se marcan determinados pasos e determinada documentación que a empresa aporta, pero non é un informe xurídico e ninguén pode interpretar que iso sexa un informe xurídico. Por certo, un goberno en funcións, sen competencia, baixo o noso punto de vista, para facer iso, e un goberno que o decida, ademais, en contra do dictame do Consello do Estado. Eso sí, non me gusta ser moi mal pensado, pero claro, resulta que uns pouquiños anos antes, 2 anos concretamente, había un señor que se chama Carlos del Álamo, que fora conselleiro de Medio Ambiente co Partido Popular na Xunta de Galicia, que fichou polo Consello de Administración de ENCE. E un pouquiño despois, outros 2 anos despois daquelas eleccións xerais nas que o PP defendía o traslado de ENCE, unha ex-ministra de Medio Ambiente, Isabel Tocino, entraba no Consello de Administración de ENCE. Por certo, eu, cando falo desto, acórdome daquele anuncio que se acordarán todos vostedes, que decía aquello de la puerta giratoria, gira, gira, pero nunca toria, la puerta giratoria, gira, gira, pero nunca toria. Isabel Tocino non é unha porta xiratoria, Isabel Tocino é un molinillo directamente, non? Porque está no Consello de Administración de ENCE, forma parte do Consello de Administración de Nagas e, aínda por riba, é conselleira de Estado, é membro do órgano do Estado que emite o informe que preceptivo para estudar ou non, para dar ou non dar esa prórroga, non? Polo tanto, mire, que nos veña a falar aquí hoxe o señor Domínguez de mentiras, de presidentes que traicionan a España, a Galicia, a Pontevedra e o que queira, creo que ninguén, e menos do Partido Popular, está autorizado para darlle leccións de coherencia política, de autoridade moral, e menos neste asunto a ninguén do Partido Socialista. Eu entendo que toda esta liña de vaivéns, de viraxes, de despropósitos en torno a ENCE, de traicións á cidade de Pontevedra e aos seus veciños e veciñas en torno a ENCE, entendo que se pretenda ocultar con ruído, incluso que a metedura de pata, porque eu pregúntome, non é o que máis me preocupa, insisto, o que máis me preocupa son os postos de traballo, pero pregúntome que pensará hoxe un accionista de ENCE que decidiu investir nesa empresa crendo que había 60 anos de prórroga e de actividade da fábrica en Pontevedra, intúo que moi contento co Partido Popular non debe estar a día de hoxe, non? Pero isto único que me leva a pensar é que este novo PP, que eu, sinceramente, eu esperaba que despois do espectáculo, en fin, do PP dos últimos tempos, dos primeiros anos deste mandato, este novo PP se reformulase, en fin, iniciase un novo camiño, a min nestes tempos de nerviosismo de campaña electoral, sinceramente, me está defraudando, non? Eu non participo desta campaña marrulleira de vir aquí a chamarnos mentirosos, traidores aos que somos do Partido Socialista. Recordaba dentro desa campaña que está desenvolvendo o Partido Popular unha foto que fixo con Rivas Fontán e co señor Pedrosa o outro día, o candidato Domínguez. Por certo, en fin, isto xa é un comentario aparte, con declaracións para min un tanto cuestionables, non? Pero eu pensaba, que pena que en vez de facerlle caso a cuestións personais que non veñen ao caso, que dixo ali o señor Rivas Fontán, non lle fixese caso a cuestións que sobre ENCE o propio Rivas Fontán dicía nunha entrevista no Diario de Pontevedra en maio do ano 2016. Situémonos, xa despois de que o goberno de Mariano Rajoy lle concedera a prórroga a ENCE. E o señor Rivas Fontán, en fin, ao que o señor Domínguez toma como exemplo, dicía: «Hoy sigo convencido de que la fábrica no debe estar ahí a partir de 2018, porque ahora es propiedad de una empresa privada que la ha comprado sabiendo que en ese año tenía que desaparecer. Yo creo que la prórroga no la podía hacer un gobierno en funciones ni un presidente que sea de Pontevedra, porque él conoce como yo la situación de la fábrica. Esa prórroga, por las circunstancias económicas actuales, se podría haber hecho por 4 o 5 años, pero no condenar a los nietos de mis nietos a haber ocupado una zona marítima». Tome exemplo do señor Rivas Fontán, señor Domínguez, pero tómeo nas cousas nas que parece que algo de sentido pode ser. É verdad que o titular desa entrevista do señor Rivas Fontán dicía: «La política es un mundo donde se utilizan las peores mañas».
E parece que neso sí que o Partido Popular está a tomar exemplo. En definitiva, e remato xa, eu o que pediría é sentido común, é asumir a traxectoria que cada un ten nesta corporación, asumir o pasado de unidade desta corporación municipal en torno ao traslado de ENCE e, por suposto, a defensa dos postos de traballo, que, insisto, para nós, iso é o máis importante. Co Partido Socialista, que conten os traballadores, que conte quen queira sumar nesta cidade para manter a fábrica na comarca de Pontevedra e para que a súa actividade económica e a riqueza que os seus postos de traballo xeran se quede aquí. Pero, desde logo, fora de Lourizán e fora da Beira da Ría. Aproveitemos a oportunidade histórica que esta decisión da Avogacía do Estado e que a Xustiza espero que refrende próximamente nos está a dar para facer viable de novo ese traslado. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas. Moi bo día de novo a todos e a todas. Aparte de que isto parece un déjà vu do pleno pasado, porque trae vostede as mesmas iniciativas, debe ser que lle faltan ideas, porque senón isto non é normal. O sea, vimos a un pleno, debatimos unhas cousas, votámolas, e no seguinte pleno o PP trae as mesmas iniciativas. Non sei, vai ter que... Bueno, quedan 2 meses para as eleccións, pero vai ter que ir estudando un pouquiño algunha iniciativa local, algo que teña que ver coas municipais. Hoxe estamos aquí debatindo este tema e non é grazas ás persoas que nos sentamos nesta corporación. É grazas a moitas persoas que ao longo dos anos estiveron permanentemente, de forma incansable e moitas veces cun acoso enorme, loitando pola recuperación da ría de Pontevedra. E hai persoas sentadas hoxe, non nos asentos da corporación, senón na platea, que son un exemplo de como se leva loitando para poder recuperar a ría de Pontevedra. Nós, dixeron no pleno pasado, debémonos á sociedade de Pontevedra. O noso compromiso sempre foi recuperar e sanear a ría de Pontevedra. E iso implica necesariamente que o complexo industrial Ence Elnosa salga da súa ubicación no mar. Non está na beira da ría, está no mar. Porque aquelo era mar. E, polo tanto, neso vamos seguir. O que non entendo é esta preocupación que ten o Partido Popular, porque é que, xa yo dixen no pleno pasado, é que non se fían da xustiza española. Se todo fixeron tan ben, se está tan ben concedida a prórroga, se non hai ningún problema de legalidade na concesión da prórroga, e supoño que vostede non dudará de Mariano Rajoy e, polo tanto, terá seguridade de que iso está todo moi ben feito. Se non está se está todo ben, que medo lle teñen a Audiencia Nacional? Que medo lle teñen a que non lle den a razón e que lle quiten o recurso dun humilde concello? Porque, claro, é que estaban utilizando o aparato do Estado para conceder a prórroga, supoño que estará ben feita. E este humilde concello, cos seus grandes profesionais, dixo que sempre iba a facer todo o necesario para garantizar a recuperación da ría e a salida de Ence Elnosa da súa ubicación. O señor Domínguez parece que entende que en Pontevedra só hai 2 empresas, Ence e Elnosa, porque son as únicas que defende e as únicas ás que fai referencia sempre. Eu creo, vostede é médico, repito moitas veces, sabe que os oligoelementos son fundamentais. Sin oligoelementos, e eu creo que lle falta algún, sinceramente. Hai algún oligoelemento que ten que ver coa memoria da que vostede anda escaso, anda bastante escaso. O Concello non lle pode facilitar ir aos cursos de memoria porque hai que estar xubilado. Creo que vostede ainda non chegou a esa idade, aínda que a veces o pareza. Pero xa lle digo, a súa mentalidade é máis para ir aos cursos de memoria. E como non sei que oligoelemento lle falta, pero que algún lle falta seguro, igual non aceptan no Consello de Administración de Ence, que é para o que vostede parece que está facendo méritos constantemente. Porque, claro, unha persoa que lle falle tanto a memoria, igual non é o máis correcto para estar nun Consello de Administración, porque hai que ter moi claro, cando se está neses Consellos de Administración, a quen se lle deben os favores, e non vai a ser que se lle esqueza. Polo tanto, teña cuidado con eso, fágase unha revisión, eu aconsello, eu non son médico, como vostede ben sabe, pero estudei aquilo da importancia de certas substancias para que funcione ben o cerebro. Porque vostede ou non ten memoria, ou non la prensa, ou non se documenta e está empeñado. Eu voulle ir á hemeroteca.
Leo textualmente dun medio de comunicación, non pense vostede que mo estou inventando eu. A taxa de paro de Pontevedra, segundo as mesmas estadísticas, alcanza datos do ano 2008. E di, un poquinho máis para baixo, que a cidade con máis paro de Galiza é Ourense. Entón, o alcalde do paro é do Partido Popular. Aí falloulle a memoria. Falloulle a memoria porque resulta que a cidade de Ourense é a que ten máis paro de toda Galiza. E non estou responsabilizando o alcalde de Ourense do paro de Ourense. Enténdame ben. Os concellos teñen as competencias que teñen en materia económica, pero claro, que vostede non pode chegar aquí a presumir de algo que non ten. E o que ten o Partido Popular é a cidade con máis paro de Galiza. Polo tanto, como este é un tema xa debatido, e vostede seguro que tampouco se lembra de que no 2009 o Partido Popular presentaba no seu programa electoral as eleccións galegas que había que trasladar Ence, que con posterioridade nesa legislatura aprobou as directrices de ordenación do territorio e o plan de ordenación do litoral no que quedaba claro que eso era un terreo a recuperar e quedou aí. Ence tiña que salir, por certo. Gustoulle tampouco a Ence que o recurriu. Ence recurriu as directrices de ordenación do territorio e o POL porque decían que se tiña que ir dai. Insisto, oligoelementos para vostede e para todos os responsables do Partido Popular, empezando polo señor Feixóo. Tamén o decía Telmo. É que isto é moi curioso. E ora resulta que, claro, deronlle orden de Ence de continuar co que estaban facendo desde que se rematou a privatización de Ence no 2001. No 2001. E no 2001 se sabía que se tiña que ir no 2018. Caramba, son anos, son moitos anos. E estiveron aí, traballa, que insiste para que Ence se quedara aí. Repítolle, nós non cambiamos nunca de postura. Nós sempre defendimos que ten que haber unha alternativa para a recuperación da ría e que esa alternativa pasa necesariamente porque ese complexo industrial salga desa ubicación. Vostedes sempre estuveron tamén na mesma postura, teño que recoñecerlo. Outros foron a cambiando. Pero vostedes sempre estiveron na mesma postura, que Ence siga aí e traballando insistentemente para que quedase. Como non quedaba ben, decían que tiña que irse, pero iso é outra cousa. E agora vostede está empeñado, eu non sei se é porque escasean xa os sitios os que ir, o Partido Popular está en caída libre e iso, claro, implica que cada vez hai que ir buscando máis. Non hai tanto Consello de Administración para tanto cargo que anda por aí perdido. Igual vostede está facendo, non sei, os seus méritos, pero aconsellolle que, polo menos, que se alimente ben, para que non lle falla a memoria e non perda a memoria da quen lle ten a devos favores. E, polo tanto, vamos votar en contra, lóxicamente, igual que xa fixemos no pleno pasado, igual que levamos facendo sempre. Nós non queremos que Ence continúe na ría de Pontevedra. Moitas grazas, señora da Silva. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias. Varias cosas. Usted habla de que no le gustan mis iniciativas, por lo menos las tenemos, porque las iniciativas del BNG en el último año en este pleno son nulas, absolutamente nulas. No han traído ninguna iniciativa a este pleno. Por lo tanto, que venga usted aquí a hablar de iniciativas cuando no trae nada aquí, solo demuestra lo que tienen que decir. En cuanto al PSOE, hay una cosa, y en esto el señor Lores lo conoce, porque efectivamente el señor Lores y yo somos médicos, y hay una cosa que en medicina como en política es fácil de hacer y dan ganas de hacerlo, pero que a la larga no funciona, y es la de dar falsas esperanzas. Hay que decir las cosas como son, y aquí el PSOE está dando falsas esperanzas por un traslado que efectivamente se va a producir, pero no va a ser a este entorno, sin ninguna duda, con lo que va a ser un absoluto desastre. Habla el PSOE de que defiende el empleo. ¿Cómo defiende el empleo? Cerrando Alcoa. ¿Cómo defiende el empleo? Echando a la calle 800 familias de Pontevedra y a 5.000 en toda Galicia. ¿Cómo defiende el PSOE el empleo? ¿Reduciendo en Galicia el 30% del presupuesto? ¿Cómo defiende el PSOE el empleo si es el partido que siempre ha llevado a la historia los máximos datos de paro en España y en Galicia? Cada vez que ha gobernado el PSOE ha defendido el empleo mandando a la gente al paro. Así es como defiende el PSOE el empleo. Pero después también habla el PSOE, habla de diálogo. ¿Cómo defiende el diálogo el PSOE si van los trabajadores que usted dice que defiende a reunirse a Madrid representando 800 familias y los recibe el ayudante para luego mentirles? Y disculpe usted, el que después dijo que sí que había informe de abogado del Estado no fueron solo los trabajadores, lo reconoció el propio Ministerio. Por lo tanto, pónganse ustedes de acuerdo, porque el Ministerio dijo que efectivamente había habido un error y que sí que había un informe de abogado del Estado, y usted dice ahora que no. Pónganse ustedes de acuerdo, y está llamando mentirosos a los trabajadores que dijeron
que hay un informe del abogado de Estado. Por lo tanto, tiene usted que ponerse de acuerdo. A mí, que el PSOE venga a hablar al Partido Popular de creación de puestos de trabajo, no se lo admito, porque, desde luego, si alguien ha creado puestos de trabajo en la historia reciente de la democracia, ha sido el Partido Popular. Y si alguien ha defendido el empleo en España y la generación de oportunidades, es el Partido Popular, no el Partido Socialista. Por lo tanto, aquí lecciones las justas, no se las admito. Y luego, vamos a ver, yo quiero decir, 800 familias se van a la calle. 800 familias se van a la calle por un recurso que interpuso el señor Lores. Eso es algo vergonzante y vergonzoso. Y la pregunta es, ¿por qué Ana Pontón defiende a los trabajadores de Alcoa y no defiende a los trabajadores de ENCE? ¿Qué tiene Coruña que no tiene Pontevedra? ¿Y por qué Ana Pontón defiende a los trabajadores de Poligal en Ferrol y no defiende a los trabajadores de Pontevedra? ¿Dónde están en Pontevedra los partidos que defienden el empleo? ¿Dónde están en Pontevedra los partidos que defienden que la gente pueda ir a trabajar? ¿Dónde están en Pontevedra los partidos que defiendan que nuestros hijos tengan oportunidades de trabajar en un futuro? Porque en Pontevedra solo es conocida por cerrar empresas, solo es conocida por decirle que no a empresas y solo conocida por unos datos de paro reiteradamente pésimos, por un índice de creación de empresas mínimo y por una renta per cápita de las más bajas de Galicia, a pesar de tener un hospital y a pesar de tener una Brilat. Se pelean por los puestos de trabajo todos los alcaldes, menos el señor Lores. Pontevedra, no, desde luego, en Pontevedra no hay trabajo ni hay oportunidades. Y digo, decenas de empresas cerrarán sus puertas cuando cierre ENCE. No solo las 800 familias que estamos viendo, eso generará un efecto en el que decenas de empresas en Pontevedra y de pequeños locales y locales comerciales y pequeño comercio cerrarán. Pero además, el 60% de la actividad del puerto de Pontevedra Marín, porque es puerto de Pontevedra Marín, del cual usted está en el Consejo, perderá el 60% de la actividad, con lo que generará muchísimo más paro. Yo quiero ponerles aquí un proceso de imaginación. Imagínense que ustedes que Citroën cierra en Vigo. El impacto del cierre de ENCE en Pontevedra es el doble del que supondría el cierre de Citroën para Vigo. Piénselo ustedes. Ustedes están aquí con decisiones arbitrarias, acabando con el futuro económico de Pontevedra. Díganme ustedes cuál es la alternativa para esos 800 trabajadores. ¿Cuál es la alternativa que tiene el alcalde del Paro para que la gente pueda trabajar en Pontevedra? ¿Qué alternativa tiene para que vengan empresas para dar trabajo a Pontevedra? ¿Qué alternativa tienen para que se generen oportunidades para los más jóvenes en Pontevedra? No la hay, no han dado nunca ni una alternativa. Para aprobar un simple sitio, han tardado 20 años para que se puedan instalar empresas en Pontevedra. 20 años. Por lo tanto, eso es como funciona el señor Lores. El señor Lores tiene la obligación de luchar por las oportunidades de los pontevedreses. El señor Lores tiene que tener la capacidad de dar oportunidades a los pontevedreses. Señoras, hablaron antes del Brexit. De la misma forma que los instigadores del Brexit prometieron que el Brexit generaría muchísimos puestos de trabajo y generaría muchísimas oportunidades a los británicos, de la misma forma que les mintieron, están mintiendo ahora diciendo que la recuperación de la ría generará cientos y cientos de puestos de trabajo. Mentira, falso, no es verdad, no hay ningún estudio que lo acredite. Por lo tanto, están mintiendo a los pontevedreses diciendo que va a haber oportunidades. Hay 800 familias en Pontevedra que se van a ir a la calle y, mientras tanto, el BNG lo único que hace es irse de fiesta o de viaje. Moitas grazas, señor Domínguez. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Perdón. Moitas gracias, señor alcalde, de novo. Eu, a veces, teño a sensación, incluso, escoitando o tono da intervención, de que se desexa que peche ENCE para ter algo que votar en cara ou algo que dicirlle, neste caso, ao Partido Socialista, non? Fálase de falsas esperanzas. Pero quen lle dá falsas esperanzas aos traballadores? Quen di que o viable, o único camiño viable é o traslado e é viable, tal e como os puxe na intervención anterior, porque non hai un só dato que demostre que iso é viable,
ou simplemente quen di que non se pode trasladar porque non, sin argumentación de ningún tipo, sin decir nada que xustifique que esa afirmación é certa, ou dá falsas esperanzas quen, insisto, ás portas dunha campaña electoral cun goberno en funcións lles di aos traballadores e aos accionistas dunha empresa que vai ter 60 anos máis de actividade nunha zona que veremos o que di a xustiza, pero que parece que, en fin, non vai ser así e se columpiou, dito finamente, e sin pensar demasiado mal o goberno de España, de Rajoy e do Partido Popular, cando deron esa concesión. Cales son as falsas esperanzas? Porque, desde logo, en fin, eu creo que o que non se lle pode facer é dicir aos traballadores que van ter 60 anos máis de actividade cando realmente parece que iso non vai ser así. Fálase, en fin, está moi preocupado o señor Domínguez por Alcoa. Eu tamén, a mí todo o que sexa destruir postos de traballo en Galicia me preocupan, non sei se ten moito que ver con Ence ou non. Alcoa eu o que sei, a Pedro Sánchez dificilmente lle deu tempo de pechar Alcoa no tempo que estivo de presidente. En todo caso, tampouco está o peche da fábrica en riba da mesa, hai un esforzo do goberno de España para xerar unha serie de bonificacións e unha nova tarifa eléctrica para a industria electrointensiva, e hai unha actividade frenética do goberno de España para atopar vías de solución e compradores incluso algunhas das fábricas que Alcoa non quere explotar. Por lo tanto, non adianta acontecementos e veremos o que pasa. Se fala, isto machaconamente, do Partido Popular sempre do paro e o paro. A ver, eu supoño que para vostedes o Partido Socialista e Pedro Sánchez foron os culpables da crise económica en Portugal, en Grecia, en Irlanda, en Francia, nos Estados Unidos, en Alemania, evidentemente, non? Pero, home, se quere lembrar os datos, lembre tamén que o primeiro goberno de José Luis Rodríguez Zapatero ten o dato de población activa, o récord de población activa, de población empregada en España, non? O sea, non esqueza a parte que non lle interesa dos datos ou discursos. Supoño que para vostedes será culpa da herencia de Aznar, maravillosa, pero os datos malos son sempre culpa do PSOE. En definitiva, volvendo a Ence, para rematar xa, que é o que máis me preocupa, e de compromiso con esta cidade e con este país, porque me fala tamén vostedes dos presupostos xerais do Estado e de que, en fin, a ultraxe de Pedro Sánchez e do Partido Socialista. Hombre, lembre vostede que a súa idolatrada ministra, doña Ana Pastor, pontevedresa de Pro, e o seu idolatrado presidente do goberno, don Mariano Rajoy Brei, pontevedrés de Pro, orzamentaban, ali pintaban, desde logo. Pero resulta que despois, ao final de ano, o 50%, non é que haxa unha desviación asumible, previsible, non, o 50% do que orzamentaban para Galicia non o executaban. Sabe canto significa iso? Iso significa que deixaron de investir en Galicia, en Pontevedra, nesta comarca, no noso país, 2.000 millóns de euros durante a súa etapa de goberno. 2.000 millóns de euros que darían para trasladar Ence e para algunha cousiña máis, e seguro que para crear algúns postos de traballo tamén nesta comunidade autónoma. Polo tanto, en fin, non me fale de mentiras. En resumen, decía, para falar de Ence, que é o importante. Mire, a pelota non está no tellado nin do goberno municipal de Pontevedra, máis aló da mesa de negociación que nos propoñemos, nin siquiera do goberno de España, que o que fixo, en fin, isto supoño que o entenden vostedes, quero dicir, órganos como a Abogacía do Estado actúan de xeito autónomo, de xeito independente. Supoño que non está aquí o señor Rafa Domínguez e o Partido Popular pretendéndonos decir que a Xustiza e que a Abogacía do Estado actúan ao ditado do goberno de turno, porque asumir iso sería asumir o discurso de Puigdemont, o discurso dos independentistas cataláns, que din que non vivimos nun país demócrata, no que as institucións bailan ao son do goberno de turno. Quero pensar que o Partido Popular non está nesa argumentación. E se non está nesa argumentación, hoxe a resolución vai ser xudicial. Hai un procedimento xudicial iniciado, nos próximos meses haberá un tribunal que dirá se esa prórroga de 60 anos do goberno de Mariano Rajoy foi legal ou non foi ilegal, e a partir de aí teremos unha nova situación e un tableiro de xogo co que sabemos que temos que xogar. Que vostedes falan de falsas esperanzas e falan de que non hai outras alternativas, eu lle pregunto, se a Xustiza di que esa concesión de 60 anos feita polo Partido Popular foi irregular ou foi ilegal e, polo tanto, Ence queda sin concesión a partir dese momento, cal é o plan do Partido Popular tan preocupado polo emprego para salvar os postos de traballo en Pontevedra?
A min ocurreseme solo un, que é o traslado. Polo tanto, pensen nesa opción, sexan coherentes, como lles decía, co seu pasado, sexan coherentes co que esta cidade necesita, non lle conten milongas aos traballadores e as traballadoras, non se cingan os intereses económicos a corto plazo da empresa ENCE e traballen de verdade polo futuro de Pontevedra, que é apostar por esa mesa de diálogo, Goberno de España, Xunta de Galicia, Concello de Pontevedra, traballadores, representantes dos traballadores e as traballadoras e empresa, e empecemos a pensar como podemos conseguir que ENCE se traslade e manteña aquí a súa actividade, que é o que de verdade nos importa a todos os cidadáns desta cidade. Moitas gracias. Grazas, señor Puentes. Señora da Silva, ten a palabra. Non se me estenda tanto como o doutor Puentes, o señor Puentes, que hoxe é... Bueno, nada, pero xa es que non dixen nada, pero eu creo que tanto na primeira como na segunda esplayouse a gusto. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. A miña intención ser ben breve. Señor Domínguez, no pleno pasado díxenlle que vostede ven aquí a ensayar os mítins, e que non sei se os ensayara na casa con espello ou sin espello, e hoxe que era o último pleno da corporación deste mandato, pois tamén veu a ensayar o mítin, porque o que acaba de facer na anterior intervención, hasta, aparte, notase que colleu boas notas no curso que lle deron, remarcar as ideas forzas, insistir nelas, repetilas para que queden claro, enfatizar aquelas que queremos, que se noten máis. Entón, estivo facendo eso, bueno, parece que o curso lle vai prestando, pero eu aconsellolle que siga ensayando un pouquiño máis, as cousas como son. Logo hai unha cousa, as ideas forzas, supoño que tamén yo dirían, teñen que ser cribes, teñen que estar basadas en algo que realmente se poda acreditar que eso que estamos dicindo vai soportar con máis mínimo contraste. Entón, claro, vostede aí sí que xa esa parte do curso, ou lle fallaba o oligoelemento que lle decía antes, ou esa parte do curso non estivo moi atento. Pero tamén da súa intervención se deduce que ou instigou ou inspirou as pintadas que hai por aí de Lores alcalde do Paro. Non sei as da Diana, estámoslo investigando, pero que está constantemente insistindo nesa idea, dá a impresión de que vostede é inspirador ou instigador. Pero xa lle digo, nós temos moi claro esta postura, o Partido Popular ten claro que intereses defende os intereses do Consello de Administración de ENCE, non dos traballadores de ENCE, do Consello de Administración de ENCE, e nós nos debemos o compromiso que adquirimos coa sociedade de Pontevedra. Bueno, ainda lle queda, porque este último pleno do mandato, pero ainda falta bastante tempo hasta as eleccións municipais, ainda pode seguir ensayando, ir de novo ao curso, para ver se así, bueno, pois, consigue pasar a segunda parte, a de que as ideas forza teñen que ser cribles. Moitas grazas, señora da Silva. Señor Domínguez, ten a palabra. Para cerrar, muchas gracias, señor alcalde. No puedo aceptar que se me diga, y además lo rechazo, que soy ni instigador de ningún tipo de pintadas. Es más, aprovecho aquí para condenar las pintadas que usted sufrió en su domicilio, que no son aceptables de ninguna manera. Y ni unas ni otras. Lo que digo, lo digo claramente. Otra cosa no seré, pero claro y conciso creo que sí que lo soy. Bueno, para terminar, finalmente, quiero decir que hay dos tipos de partidos políticos en Pontevedra. Los que le da igual el empleo y los que defendemos el empleo y las oportunidades. Los ciudadanos tendrán que votar en su momento, pero desde luego aquí el BNG de Lores lo que está demostrando es que Lores es el alcalde del paro. Y eso sí que lo digo, y lo digo aquí. No me escondo detrás de pintadas bajo ningún concepto. Por lo tanto, me parece que el señor Lores demuestra una absoluta falta de sensibilidad con 800 familias a las que ni siquiera recibe, 800 familias con las que su futuro está en peligro y a las que no da ninguna oportunidad. Y repito, hay los que defendemos el empleo y hay los que les da igual el empleo. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. 15. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 8. Rexéitase por maioría. Ben, pasamos ao punto seguinte. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación, no seu caso, da proposición do Grupo Municipal Marea Pontevedra relativa ás cotizacións para as pensións das traballadoras do réxime especial do mar, instando ao Goberno a renegociar unhas condicións menos lesivas para o sector. Se dá por reconocida a urxencia, como sempre, e ten a palabra
a señora Moreira Martínez. Moitas grazas. Esta proposición de Marea Pontevedra é relativa á cotización para as pensións das traballadoras do réxime do mar, instando ao Goberno a negociar unhas condicións menos lesivas para o sector. O día 29 de decembro saiu publicado no BOE o Real Decreto Lei 28/2018 para a revalorización das pensións públicas e outras medidas urxentes en materia social, laboral e de emprego. Entrou en vigor o mesmo día 1 de xaneiro, pero non foi ata 2 meses despois, posto que as cotizacións se abonan a mes vencido, cando as mariscadoras e pescadores artesanais se deron conta das subas das súas cotizacións á Seguridade Social. Non tiñan información clara do Instituto Social da Marina. Non tiñan prevista a cuantía que recibiron das novas cotas da Seguridade Social. No caso das mariscadoras da P en xaneiro deste ano foi de 240 euros, cando viñan pagando anteriormente 194. Unha diferencia moi importante para elas, 46 euros ao mes. O incremento destas bases de cotización das contingencias profesionais polo feito de ter coeficientes reductores para a xubilación se fixo lineal. Consideran moi injusto non contemplar as diferentes coeficientes para cada sector. No caso da mellora das prestacións, como a suba por cese de actividade ou a exención de pago de cotas unha vez superados os 60 días de baixa, non compensa o brutal incremento de custos. Estas medidas afectan as mariscadoras e traballadoras do réxime especial do mar e, como dixemos, aquí no fondo da ría temos a cofraría de Lourizán con 200 persoas afectadas, incluindo o marisqueo AFP e a flote. Na cofradía de Rasó hai 142 persoas e San Telmo 315, un total de 664 persoas. E nos fixeron chegar as súas peticións a este Real Decreto. Solicitan unha equiparación do coeficiente reductor. Agora as mariscadoras teñen un 10% e os armadores de marisqueo a flote teñen un 0,15. Están pedindo 0,20, xa que desta maneira, por cada 10 anos cotizallos rebaixarían 2. Solicitan tamén unha equiparación no cese de actividade dos armadores e un recoñecemento de enfermidades no desempeño de súa actividade laboral por dolencias asociadas ao montamento de posturas forzadas, realizan movementos repetitivos, manipulan cargas, con aparición de danos para a súa saúde, como son lumbalxias, artrosis, únicamente teñen recoñecida a enfermidade do túnel carpiano. Por iso, Marea Pontevedra propón instar ao Goberno do Estado e ao ISM a negociar un acordo para as cofradías para mellorar as condicións dos traballadores do mar, incluindo as novas cotas de cotización e as melloras nas prestacións. Tamén instar ao Goberno do Estado a deixarse en efecto, mentras non se chegue a un acordo co conxunto do sector, a parte relativa ao incremento dos custes de cotización recollida neste Real Decreto. Instar ao Instituto Social da Mariña a realizar un estudo sobre a situación dos traballadores do mar en Galicia, tendo en conta as diferentes contingencias profesionais e, a partir deste estudio, demandar do Goberno Central protección para eles. E que demos traslado do presente acordo aos grupos parlamentarios do Parlamento Galego e do Congreso dos Diputados. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Puentes Rivera, ten a palabra. Brevemente, prometo, señor alcalde. Nos imos votar a favor desta moción. É certo que, que a aprobación do Real Decreto do 28/2018 supón un incremento sensible na cotización dos traballadores e traballadoras que se acaban de mencionar do mar, pero tamén é certo que contempla unha serie de melloras importantes para este colectivo, medidas ademais que longamente demandadas polo sector, como o incremento das prestacións por cese de actividade ou que non se aboen as cotas á Seguridade Social por baixas de longa
na duración. En todo caso, partindo do principio obvio de que o sistema de seguridade social hai que nutrilo coas cotizacións dos traballadores e das traballadoras e de que melloras e incrementos de protección necesariamente deben implicar tamén variacións na cotización. O certo é que o Goberno de España é sensible a isto, que ten xa iniciado un proceso de conversas e de negociacións coas confrarías de toda España e que, neste momento hai enriba da mesa xa varias propostas que suporían incluso rebaixar a metade ese incremento nas cotizacións á Seguridade Social e, polo tanto, co ánimo de que se chegue a un entendemento e co ánimo de ser sensible tanto ás melloras que levan anos reclamando os traballadores e que este Real Decreto por fin recoñece despois esa histórica demanda, pois tamén se poda asumir a situación sensible na que as cotizacións deixa algunhas familias vinculadas ao mar. Por lo tanto, como decimos, votar a favor e coa esperanza e o desexo de que se poda chegar a un entendemento canto antes. Moitas grazas. Se non hai máis intervención, sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta de Marea Pontevedra ningún, abstención ninguna, votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. E pasamos ao punto número 9, que é a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno local a urbanización da rúa Poza da Barcia. Hai un ditamen, señor secretario, ten a palabra. Gracias, señor presidente. A Comisión de Mobilidade, Infraestructuras e Servicios en sesión do 29 de xaneiro de 2019 acordou dictaminar favorablemente por unanimidade a proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular relativa á organización da rúa Poza da Barcia. Gracias. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor Martín González. Gracias, señor alcalde. Muy buenos días a todos. Señor Lores, venimos nuevamente al Pleno de Pontevedra a denunciar el estado de la otra Pontevedra, la Pontevedra que usted no habla. Esta moción refleja el abandono que sufre ya no solo esta calle, sino casi todos los barrios de Pontevedra. Usted es un alcalde que últimamente, más que alcalde, lo que ejerce es una función de comercial. Allá por donde va se dedica únicamente a presumir del centro de Pontevedra. Usted es un alcalde que solo habla del centro de Pontevedra. Usted es un alcalde que solo pisa el centro de Pontevedra. Y los que hemos dedicado este mandato en nuestro grupo a visitar cada calle y cada barrio de la ciudad, comprobamos el estado real que tienen. Hoy, con esta moción, nos vienen a la cabeza la imagen de cómo se encuentra el barrio de Valdecorvos, nos viene a la cabeza cómo se encuentra el barrio de Burgo, Lérez, Aparda, el Castañal, Campolongo Sur, la colonia de Fontesanta, señor Lores, cómo está San Roque, cómo está el barrio de Pontemuiños, cómo está el barrio de Aseca, cómo está el barrio de Monteporreiro. Y así, numerosas calles de la ciudad. Usted es solo el alcalde de Benito Corval, el alcalde de la Plaza de España, y su labor, como digo, se limita a ser única y exclusivamente en este mandato, su quinto mandato, de comercial de su producto. La calle Poza da Barcia, que no sé siquiera si usted sabe dónde se encuentra, aunque ya le hemos puesto en la moción un plano de localización, viene a reflejar todas las carencias que puede tener una calle que se encuentra a 450 metros de la estación de tren de Vialia, una calle que tiene apenas 250 metros de extensión. Y es cierto, señor Lores, son poquísimos vecinos de esta calle, pero eso no son ni hace de ellos que sean menos dignos, y usted tiene la obligación de gobernar para todos. Y viendo esta calle, usted señala y deja a las claras que para usted hay ciudadanos de primera y ciudadanos de tercera categoría. Una calle que se pueden ver en las imágenes que hemos ilustrado en la moción, en la que está llena de socavones, la iluminación se ve que no hay, las luminarias existentes, como bien reflejamos, son de los años 70,
Incluso hay un regato con unos márgenes que son los propios vecinos que tienen que estar continuamente limpiando. Numerosas quejas ya han presentado en el Concello, pero aquí nadie les atiende. Y nuestra labor como grupos de la oposición es canalizar sus demandas y traerlas aquí, por lo menos para darles visibilidad e intentar que con ello se haga justicia, al igual que con otras calles del centro, como he dicho antes. Una calle que tampoco tiene aceras, una calle que no tiene estacionamientos, una calle que no tiene contenedores de basura. En definitiva, señor Lores, una calle totalmente abandonada, simplemente por no estar en el centro de Pontevedra y no tener la población suficiente que a usted le acarre los votos necesarios para continuar. Vienen aquí estas quejas de sus vecinos. Nosotros reclamamos, por favor, que atiendan, porque es una calle de pequeñas dimensiones, tienen el mismo derecho que los demás y que pedimos de aquí que usted le dé respuesta, al igual que ha hecho en otras calles recientemente de la ciudad. Muchas gracias. Gracias, señor Martín. ¿Alguna intervención? Señor Oubiña, ten a palabra. Hola. Bueno, pues, sí. Bo día a todos e a todas. Eu viña disposto a celebrar, entre comiñas, con vostedes o éxito da súa campaña de mocións en positivo, que, bueno, por fin, 4 anos despois, pues, consiguen traer unha delas fronte á súa cantinela habitual, como xa puidamos comprobar ao longo do pleno de hoxe, de separar, que se frear, que se desfacer, que se desestimar. Bueno, pois por fin traen unha moción que é propositiva e, bueno, pois para que fagamos algo. Tamén, en segundo lugar, tiña pensado pois celebrar con vostedes que conten que vayamos seguir gobernando esta cidade a partir do mes de maio, non? Porque, cando menos, é raro traer unha moción deste estilo ao último pleno da corporación, cando saben que cando saben que non vai dar tempo material a realizalo, mais tendo en conta a cuestión de que, bueno, vostedes presentaban esta moción hai 3 meses pedindo como urxente, e, bueno, urxente, 3 meses despois. Bueno, nunca es tarde se la dicha es buena, dende logo. Pois, por certo, en terceiro lugar, referíndonos tamén ao contido da moción, aledámonos que recoñezo o traballo deste equipo de goberno no que vostede ven en chamar na súa propia moción como, leo textualmente, Plan de Obras de Urbanización. Non é exactamente así o nome, pero, bueno, vexo que van comprendendo o noso empeño por levar a todos os rincóns da cidade o modelo Pontevedra, a todas as rincóns da cidade e a todos os rincóns, por certo, do Concello. A nós, tamén é certo, gustaríanos inda facelo máis rápido. E nesas estamos, tratando de facelo. Grazas por recoñecer que este traballo tamén se está realizando. Agradezollo, non? Sinceramente, e agradezollo tamén o seu traballo e agardo que ao señor Martín lle serva para gañar puntos neste peculiar camiño que teñen vostedes. A moción, dende logo, está ben redactada en termos xerais, salvando algunha cuestión concreta que teremos que obviar a hora de levar adiante, pois formula cousas imposibles. Dende logo, nós o que vamos a facer é votar a favor desta moción. Somos conscientes da necesidade de amaño desta rúa e de tantas e tantas outras. Dende logo, o noso empeño vai continuar ser ese de continuar mellorando esta cidade en todos os recunchos posibles e, dende logo, gustaríanos, como lles decía antes, avanzar o máis rápido posible e, dende logo, pois, nada, agradecerlles a confianza depositada en nós e, bueno, estou certo dunha cousa. Entre todas e todos, o mellor está por vir. Grazas. Moitas gracias, señor Oubiña. Señor Oubiña, sometemos a votación a moción porque, en principio, creo que hai unanimidade. Votos en contra da moción? Ningún. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Ben, pasamos ao apartado de mocións urxentes, que non hai ninguna. Control e seguimento do goberno local. Dación de conta da liquidación do orzamento do Concello 2018 e do orzamento do organismo autónomo Pazo do Congreso de Exposicións correspondentes ao mesmo ano. Alguna intervención? Señor César Abal, ten a palabra.
Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Ben, hoxe ven un documento dos máis importantes en materia económica do Concello de Pontevedra, que é o informe de liquidación do orzamento do ano 2018. E temos que suliñar que o señor González Carballo, coa súa magnífica xestión que el fala de expansiva, el sempre defende que hai que invertir moitísimos cartos para xerar un orzamento expansivo que, según as súas crenzas, eso vai ser xerador de emprego, non o digo eu, o di o señor González Carballo, pois atopámonos con que a liquidación do orzamento do ano 2018 deixou sen gastar a récord absoluto en 20 anos do goberno de Lores a cifra de 6.246.910,62 euros. Insisto, récord absoluto do goberno de Lores. Cando o señor Rubiña estaba falando fai un momento de que estaban empeñados en facer moito máis, non sei como pode dicir isto, cando están empeñados en non gastar, cando están empeñados en deixar sen gastar 6,3 millóns de euros. Non sei como cadra isto, non sei como vostedes poden mirar a cara os clubes deportivos de Pontevedra cando levan máis de 3 anos en cobrar, non sei como lle pode dicir a xente que teñen 6,3 millóns de euros en gastar e os clubes deportivos de Pontevedra levan 3 anos sen cobrar. Non sei como poden vostedes defender que non se poden baixar os impostos cando ano tras ano vostedes traen un superávit superior a máis de 1 millón de euros. Non sei como vostedes poden falar de inversión social, non entendo como Pontevedra sigue sen transporte público urbano, sen transporte metropolitano, sen biblioteca municipal. Non entendo como o Grupo de Marea non lle exixe, aquí era o momento de exixirlle o cumprimento das súas obrigas. Firmaron vostedes un plan de emprego, vanaglorábase os señores de Marea Pontevedra dun plan de emprego de 550.000 euros. Sabe canto gastaron, señor Luís Rei? Cero. Cero no plan de emprego que o Grupo Marea Pontevedra asinou co Concello. Falaban vostedes nunha magnífica rolda de prensa, o señor Lores e o señor Raimundo. Todos os proxectos financiados con fondos europeos se ejecutarán en 2018. Todos estarán ejecutados. Al final non estaba ninguno, señor González Carballo. É relevante, moi relevante, se un colle a emenda a totalidade que asinei eu e que redactei eu, como todo o que decía nesa emenda, todo o ven a cobrar os técnicos do Concello. Dicía eu que por primeira vez para este orzamento vostedes a tiña que amortizar débeda, por primeira vez, por a súa incapacidade en gastar os cartos. Pois ben, o informe dos servicios técnicos, en concreto o servicio de intervención, xa dá por primeira vez no mes de xaneiro, xa fala de que 1,3 millóns de euros teñense que ir destinados directamente a amortizar débeda. Isto por qué? É porque o proxecto de eliminación das pontes non se fixo, é porque a Rúa Cruz Vermella non se terminou a tempo, porque a obra de Verse Camiño non se terminou a tempo, porque non se fixo a obra de Ponte Cabras a Tuceda en Alba. Isto é a primeira vez que ocorre nesta cidade. Porque vostedes falan de moitas obras, pero as obras que están inaugurando con esa promoción que vostedes atoparon a pé de rúa, e están facendo esas pseudo-inauguracións, todas esas obras son do ano 2016. Son cartos que non se investiron no ano 2016 e que 3 anos despois entrase rematando. Señor González Carballo e señores de BNG. Atopamos no informe da súa xestión non acadaron obrigas recoñecidas o campo de fútbol de Campañó, o campo de fútbol de Ponte Sampaio, o campo de fútbol Gato Mortosebe, o Centro Social de Burgo, o Arrodo de Orgullollón. Vostedes falaron aquí de que iban facer 4 campos de fútbol, só temos un e teremos que esperar por os demais. Falan de 37,17% de inversións no capítulo 6, no capítulo investimentos. É dicir, de cada 10 euros que vostedes orzamentaron no orzamento, 7 de cada 10 deixaron vostedes sen gastar. Falaban no orzamento, que todos que SOE e BNG apoyaron, o Parque Forestal da Tomba, podíanos contar aquí como vai o Parque Forestal da Tomba. E o da Fracha, que desapareceu dos orzamentos, onde están os 943.000 euros que orzamentaron para a parroquia de Tomeza? Nada, de nada, de nada. Sinceramente, este informe de creación, señor González Carballo, deixa a vostede moi mal lugar. Vostede pode o papel todo aguanta, as rodas de prensa todo aguanta, pero a hora de vir aquí ao pleno a justificar o seu traballo, a súa lavar, témonos con que 6,3 millóns de euros non se gastaron na cidade de Pontevedra con todas as carencias
que os cidadáns de Pontevedra teñen. Por lo tanto, teño que despedirme do pleno dándolle un sonoro suspenso, señor González Carballo. Moitas grazas, señor César Abal. Señor González Carballo, quere contestar? Sí. Brevemente. Moitas grazas. Non, pola amistade con César, non, que non vai a estar para a próxima corporación e polo menos ter así un detalle con el. Eu, en todo caso, lerlle o seguinte. Feijóo denuncia que os plantexamentos dilatorios e as excusas do goberno podrían impedir gastar o superávit, porque non se suman as declaracións do propio presidente do seu partido. É dicir, o importante é poder investir canto antes ese superávit. Pero parece que vostedes ainda van por outra línea. Por tanto, digo, non sei se é como consecuencia, decía a miña compañeira, de que están en caída libre, entonces cada un vai por o seu lado e son reinos de taifas. Entonces, en todo caso, eu pídolles coherencia e nada máis. Moitas grazas, señor Abal. Señor Abal. Mire, señor González Carballo, que vostede poña de exemplo a Xunta de Galicia, que tuvo que gobernar durante 10 anos con 2.000 millóns de euros menos e por primeira vez consiga un superávit ou creen investir socialmente. Todo o contrario que vostede fixo. Non sei como pode vostede por ese exemplo. Vostede que cada ano ten máis ingresos, a Xunta tuve 2.000 millóns de euros menos. E fixo máis de 50 hospitales, señor González Carballo. Máis de 50 hospitales, centros de saúde. Sabes canto fixeron o bipartito? 2. E planificados por anterior goberno do Partido Popular. Esa é a diferencia. Pero es que sabía que me iba a salir por aí. É tan previsible, señor González Carballo, que sabía que me iba a salir por aí. Pero vostede pode gastar o superávit e non foi capaz de gastalo. Entende? Non foi capaz de gastalo. 1,3 millóns de euros vostede pudo gastalo en inversión financieramente sostible e non o gastou. Por lo tanto, que exemplo me ven a poñer aquí, por favor? Anda. A ver, non vamos a entrar nunha liada aquí agora, porque eu non... Vamos, que non estou de acordo con que se abra un debate sobre esta cuestión, porque non ten sentido, pero, bueno, brevemente, señor González Carballo. No, eso de el superávit, si es de los míos es bueno, si no es de los míos es malo. Bien, recollido a... Ben, entón, siguiente punto. Dación de conta do plan de orzamento a medio plazo, período 2020-2022. Alguna intervención? Non hai intervencións. E pasamos ao punto número 12, que é a interpelación do Grupo Municipal do Partido Popular ao alcalde para que no próximo pleno ordinario ofreza as explicacións oportunas sobre a atitude que protagoniza o partido que lidera e o feito de que o nome de Pontevedra se asocia a atitudes e comportamentos que en nada benefician a cidade. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, traemos hoy aquí esta interpelación porque la verdad es que estamos preocupados por la deriva del BNG en los últimos meses y para que así conste vamos a hacer un resumen de las situaciones. En septiembre del 2017, Lores firma un manifiesto junto a otros alcaldes de su partido para defender el derecho a decidir. En diciembre del 17, Carme da Silva y Demetrio Gómez Junquera se van de cena con Arnaldo Otegui en el País Vasco. En abril del 2018, Luis Bará quema una foto del rey en la tribuna del Parlamento. En octubre del 2018, Galicia Nova quema un muñeco caricaturizado como el rey Felipe VI. En diciembre del 18, el BNG confirma que irá con Bildu y Esquerra Nacionalista de Cataluña a las elecciones europeas. La deriva del bloque nacionalista galego protagonizando actos radicales es algo que desde el Partido Popular y la mayoría de los pontevedreses vemos con inquietud, pero como actos de un partido político creo que están absolutamente fuera de la Constitución. Me da la sensación de que la radicalización del BNG es absolutamente patente y esa radicalización surge y nace en el BNG de Pontevedra liderado por Lores. ¿Qué es lo que nos preocupa? Bueno, pues que quienes están
protagonizando todos esos actos que están arrastrando el nombre de Pontevedra son los concejales del BNG de Pontevedra, que es la ciudad a la que nos debemos. Y porque estos concejales son, además, los que están en el grupo de gobierno de Pontevedra. Creo que no es el Partido Popular el que merece esta explicación. Creo que son los ciudadanos el que merecen una explicación de estas actitudes absolutamente chulescas en representantes de la ciudad de Pontevedra. Yo me pregunto por qué tiene que arrastrarse el nombre de Pontevedra asociado a estos comportamientos tan desafortunados y porque ustedes quieran una Galicia fuera de la Constitución o quieran un derecho a autodeterminación o un referéndum, no deben de arrastrar e insultar gravemente el nombre de la ciudad que les ha elegido como concejales. Yo creo que ustedes deben dar explicaciones porque son ustedes, los concejales de Pontevedra, los que están protagonizando estos hechos que jamás deberían de mezclarse con el nombre de la ciudad. Por ejemplo, que la foto de un concejal de Pontevedra sea asociada a quemar la foto del rey hace muchísimo más daño o un daño que no van a paliar 300, 400 o 500 viajes por todo el mundo de Lores, aunque se gaste 3.000 euros en cada restaurante, en cada cena. Por lo tanto, esto ensombrece el nombre de Pontevedra. Pero también debo decir que nombrar en este pleno a Mariano Rajoy persona non grata hace que pueda generarse un sitio hostil para mucha gente. Yo entiendo que ustedes están nerviosos porque ustedes solo intentan interrumpir y hablar. Yo lo veo muy nerviosos a ustedes. Yo quiero decir, está claro que el BNG se ha radicalizado profundamente. Está claro que el BNG está arrastrando el nombre de Pontevedra allá donde va con actitudes absolutamente desafortunadas, faltando en muchos casos al honor mínimo exigible para un concejal de la ciudad. Por ejemplo, que la presidenta del BNG, Ana Pontón, se haya ido a reunir con los presos que ustedes denominan políticos, pero están presos judicialmente, es una muestra más de esta radicalización. Y quiero decir, estos días ha habido unas pintadas horribles en casa de una concejala que yo he condenado directamente. Pero recientemente hubo pintadas en la sede del PP en las que pedían bombas Lapa. Nadie del BNG habló, nadie dijo nada. Nadie hizo ninguna manifestación en ese sentido. A mí me hubiese gustado oír al señor Lores decir, mire usted, condenamos estas situaciones. Pero les voy a poner más. Recientemente hubo una agresión a un partido político en esta ciudad y todos callaron, con una agresión a un político, que pueden ustedes estar de acuerdo o no de acuerdo, pero ustedes callan. Por lo tanto, yo lo que quiero decir es que ustedes, cuando las pintadas van contra ustedes, se ponen muy enérgicos y piden investigaciones, y yo las condeno, pero cuando las pintadas son para los demás, ustedes no condenan. Están cogiendo esa táctica tan utilizada por Otegi y su compañero de viaje, en la de lamento pero no condeno los asesinatos. Ese es compañero de viaje de Lores. Por lo tanto, hay actitudes de los concejales del BNG que son profundamente desafortunadas. Aquí he hecho un breve resumen y a mí me gustaría una explicación de estas actitudes en este pleno y creo que el alcalde debe de darlas. Muchas gracias. Al señor Domínguez, eu vou a facer un esforzo para explicarlle algunhas cousas que eu creo que hai que explicalas no marco do que lle está pasando ao PP a nivel local e a nivel xeral. Como ademais vostede é unha persona e bo coñecedor dos evanxeos, os evanxeos, sobre todo o de Lucas, unha parábola, pois, ao mellor entende mellor o que lle estou dicindo, non? Eu normalmente non me meto nas creencias personais, non? De feito, intento separar as creencias personais da miña responsabilidade como alcalde de todos os pontevedreses. O que pasa é que
vostede xa nunha ocasión nos explicou neste pleno de que para o futuro de Pontevedra é moi importante o religioso católico e o turismo mariano, e entón por eso emprego estes textos do Evangelio. Hai 3 frases de Jesús de Nazaret que dicen así, que lle paso a recordar. Dice, por que miras a palla que hai no ollo do teu irmán e non ves a viga que está no teu ollo? Iso é unha. Como podes decir a teu irmán, deixa que che saque a palla do teu ollo, ti que non ves a viga que tes no teu, hipócrita? E logo outra que dice, saca primeiro a viga do teu ollo. Lucas 6, 41, 42. E a respeito dese nacionalcatolicismo que ten no ollo o Partido Popular de Pontevedra e o Partido Popular a nivel de Estado, eu vou a dar así como uns datiños. Pontevedra, 10 de outubro, Domínguez pide a los pontevedreses que pongan bandera española en sus balcones. Madrid, lunes 5 de noviembre de 2018, según Casado, las formaciones que defienden la Constitución, entre las formaciones que defienden la Constitución no está el PSOE, como es sabido, Esquerra Republicana de Cataluña, PDK, PNV, ni Podemos, de UNG xa nin fala. Pontevedra, domingo 9 de febreiro, PP, CDS e Vox. CDS, perdón. Es que sempre... No, de verdade, xo digo, María, con cariño. É que non podo evitar. Me corrixen os meus compañeros, me toman as broncas. Pero me sale Ciudadanos e me sale CD, unha C, despois a S. Bueno, Ciudadanos. PP, Ciudadanos e Vox convocan unha concentración en la Plaza de Colón en defensa de la Constitución. Ben, vou a pasar a outra cousa, porque ao final lle entenderá mellor. Se non entendeu, de todas maneiras, coas citas evangélicas, vou a intentar a ver se o entende a través da ciencia, señor Domínguez. Non parece que estea atendendo moito, pero, bueno, supoño que o señor Domínguez terá referencia de Galileo Galilei, que xa hai 400 anos estableceu o principio de relatividade que leva o seu nombre, que explico, di así. A relatividade clásica ou de Galileo establece que a percepción das magnitudes varían en función do sistema de referencia escollido, vale? E hai outros 2 principios que xa son da relatividade que son de Einstein. E hai un exemplo moi tradicional, non? Dice, a Terra móvese alrededor do Sol con velocidade entre 103.000 e 111.000 km por hora. Punto. Pois ben, os humanos non percibimos para nada estas enormes velocidades porque nos movemos coa Terra a esa mesma velocidade e non percibimos a velocidade. E padecemos a ilusión óptica de que é o Sol o que se move no noso sitio, non? O Sol que está no mesmo lugar percibimos que se move alrededor da Terra, cousa que é falsa, como é sabido, non? E se non está moi claro aínda o tema este, hai un máis actual, o Partido Popular. O Partido Popular móvese cara ao españolismo máis cavernícola, é reaccionario, as dúas cousas, cavernícola e reaccionario, móvese a unha enorme velocidade, vale? Pero parte dos seus militantes dese Partido Popular, entre eles o señor Domínguez, non o perciben esa velocidade de movimento hacia o españolismo cavernícola do Partido Popular, porque tamén se desplazan co PP a esa mesma velocidade. Vale? E como van a esa mesma velocidade desplazándose, padecen a ilusión óptica ilusión ideolóxica de pensar que os demais, que estamos no mesmo sitio, nós estamos no mesmo sitio, señor Domínguez. O BNG non se radicalizou. O BNG sempre defendeu a liberdade de expresión, defendeu que queríamos outra Constitución, defendeu que queremos recuperar a ría, ou defendeu os dereitos nacionais de Galicia e o dereito que outras nacións teñan dereitos nacionais. E, polo tanto, o dereito de dicir, nós non cambiamos un só ápice do noso posicionamento.
Pero como vostedes van a esa velocidade vertiginosa cara a caverna para atrás, pois pensan que nós nos estamos radicalizando. Ese é o seu erro. Esa é a explicación que eu topei despois de darlle moitas voltas a esa pregunta que me fixo usted outro día. Por lo tanto, se non a entende, volvo a explicar. E ten a palabra o señor Domínguez. Muchas gracias, señor Lores. Veo que no le interesa para nada hablar de Pontevedra, ni de las actitudes de los concejales del BNG de Pontevedra, que es lo que nos empieza a hablar aquí. Ya la que le faltaba al señor Lores era mofarse de los católicos aquí en el Pleno del Ayuntamiento. Mofarse y reírse de los católicos y de cualquier religión es una absoluta falta de respeto para los pontevedreses que practican esa fe o cualquier otra. Es lo que le faltaba ya al señor Lores, mofarse de las creencias religiosas de cualquiera de las personas que estemos aquí. Por lo tanto, yo le pido a usted que retire eso, porque no debe usted reírse de las cuestiones religiosas o personales o íntimas de ninguno de los pontevedreses. Es una absoluta falta de respeto. Bueno, lo que estoy viendo aquí y lo que estoy apreciando es que usted habla de todo y habla de Pontevedra, y quizás por ese mismo principio usted no se está dando cuenta del radicalismo que el BNG está participando, por ese principio en el que usted va metido en la tierra a 100.000 kilómetros por hora. Bueno, yo le pregunto, ¿usted cree que el nombre de Pontevedra no se ve afectado cuando uno de sus concejales quema la bandera de España? ¿Usted cree que eso no afecta al nombre de Pontevedra? ¿Usted no cree que puede suceder que ligar el nombre de Pontevedra a Otegi puede afectar a los pontevedreses? ¿Usted no cree que ir en las listas electorales con un terrorista no puede afectar al nombre de Pontevedra? ¿Usted no cree que compartir mesa, mantel y meeting con un terrorista no afecta el nombre de Pontevedra? ¿Va a venir el señor Otegi a dar un meeting en Pontevedra? ¿Va usted a estar al lado de él cuando venga el meeting a Pontevedra? Pues yo le voy a decir que sí, que afecta, y afecta a nivel de prensa. Y le voy a decir, el alcalde de Pontevedra no retirará su apoyo al derecho a decidir de Cataluña. Eu son nacionalista, é un diario digital de Pontevedra. La concejala del BNG Pontevedra, Carme da Silva, participa en el País Vasco en un acto con Arnaldo Otegi, que es su compañero de viaje, una persona condenada por asesinato. Por lo tanto, está usted arrastrando el nombre de Pontevedra por el fango. Pero ¿sabe qué pasa? Que no se habla del BNG, se habla de Pontevedra, se liga el nombre de Pontevedra al terrorismo, el nombre de Lores con Otegi. Es lo que estamos viendo, porque se han radicalizado y por el mismo principio que usted hablaba, no se da cuenta con la velocidad a la que se han radicalizado en los últimos meses. Dicen que mezclamos cosas que no tienen que ver con Pontevedra, pero le voy a decir que sí, no somos nosotros los que lo estamos mezclando, están ustedes mezclando ser concejal de Pontevedra y arrastrar su nombre por el fango. Están ustedes intentando que el nombre de Pontevedra sea conocido y asociado con el nombre de Arnaldo Otegi. Lores va a las elecciones con Otegi. Eso hay que decirlo y eso es dramático para Pontevedra. ¿Usted cree que Otegi tiene que decir algo en Pontevedra? ¿Usted cree que Otegi tiene algo que ver con Pontevedra? ¿Usted cree que sus actitudes de sus concejales en los últimos meses tienen que ver algo y ponen un buen nombre para Pontevedra? Yo creo que estas noticias a usted no le pueden estar gustando, pero la verdad es que las defiende y aquí ha defendido una vez más esa alianza del BNG con Otegi. ¿A usted le gusta que un concejal de aquí rompa la foto del rey en el Parlamento? No le voy a decir nada en contra. Y es un concejal de Pontevedra, que se debe a los pontevedreses y sigue en Pontevedra. ¿Usted le gustan esas actitudes? ¿Le parecen adecuadas? Y cuando hay pintadas en contra de otros partidos políticos o agresiones, ¿usted calla? ¿Por qué exige respeto para ustedes y no lo da para los demás? Es una pregunta sencilla. ¿Le gustan estas actitudes de los concejales que arrastran el nombre de Pontevedra por toda la ciudad, por toda España? ¿Usted que presume de defender Pontevedra y tiene estas actitudes y las consiente? Por lo tanto, no me venga a decir nada a mí. Y lo de mofarse de los católicos ha sido muy, muy triste. Muchas gracias. Veo que non entendeu nada, non? Eu non sei se os que están aquí presentes perciben o mismo que a mí, porque eu, de verdad, con todos os respetos, que dixen eu dos católicos. Eu lín unha cita de Lucas. Non, ríndome de usted un pouco, pero de usted sí, pero eu lín unha cita de Lucas na que decía que estamos acostumbrados a ver a palla no ollo alleo e non vemos a viga no propio. No, pero vamos, oiga,
permítame usted que me reía de lo que me dé la gana, porque o que me faltaba que fora un triste tamén. Eu estou encantado, son moi feliz. Son moi feliz en esta ciudad, teño netos, creo que, bueno, estou seguro do que estou facendo, e o que non dou entendido é estes comportamentos do Partido Popular, porque, a ver, hiperactúan, fora de sí en algúns casos, gesticulando, e cando eu vin iso a primeira vez, sempre pensei, isto debe ser un mal día deste señor, non? Porque un mal día ten calquera, é obvio que un mal día ten calquera. Pero logo despois volven nos plenos, en fin, repiten moitas veces este tipo de actuacións así, de hiperactuación fora de sí, non? E tamén con outros compañeros, non usted solo, non? Que quere que lle diga, non? Eu, de ver ese espectáculo, digo, que pasará? Porque, digo, que lle pasará ao Partido Popular para que se poña así, non? E logo pensei que era unha consigna, unha práctica e unha consigna, que é unha consigna ben coñecida, que además a fixo hoxe tamén, non? Sistemática, cando, hombre, cando hai algunha consigna que non debería descubrirse, ou polo menos adiantar a táctica a empregar, non? E a consigna consiste en tensionar, en confrontar, en polemizar, en polarizar, obviamente, co alcalde, non? O que pasa é que eu creo que estálle salindo un pouco mal, non? Porque están confundindo entre tensionar conmigo en tensionarse a sí mesmos, non? Porque están tensionados vostedes mesmos, e especialmente usted, non? Bueno, eu, como está tan delicado últimamente, voulle facer unha cita esa cita de Cela, pero en versión adaptada. Vai ser que se me entenda mal. O Cela decía, no es lo mismo estar fastidiado que estar fastidiando. O no es lo mismo estar fastidiando que estar fastidiado. El non dixo así, pero eu, como usted tan delicado, lle digo así. E eu creo que a consigna non podía ser, eu non entendo que pudera ser a consigna que se tensionaran vostedes, non? Porque é obvio que están tensionados, O sea, só hai que miralos e velos. E cando falan, Dios mío, Jesús, sacan lo habido e por haber. Nunha intervención, todos os 4 anos de política municipal. Bueno, eu creo que esa inseguridade, mellor dito, que esa tensión e esa irritación que teñen, o que demostra é moita inseguridade, non? E falando das viaxes que eu estou facendo, por certo, orgulloso de facelas, non? Porque, bueno, e eu creo que os pontevedreses están tamén orgullosos, non? Porque estamos posicionando a cidade, non? E, ademais, para ben, obviamente. Cando fomos a China, a Pekín, nos invitou unha empresa de Pekín que traballa para o goberno chino, que é comunista tamén, pero non sei, ten empresas que traballan, eu tampouco aí non entro, non me entero moito de como é, pero nos invitaron a falar do modelo urbano de Pontevedra, por unha cuestión que eu tampouco entendo, pero me comentaron ali, supoño que non me terían que mentir, nos pagarían o viaxe de Hong Kong a Pekín para decirnos unha mentira, non? Parece ser que o goberno chino está moi preocupado por o crecemento exagerado das grandes áreas metropolitanas e de que teñen que salir un 30 ou 40% dos días con mascarilla á rúa e entón queren facer cidades e esta empresa, eles dixeron, eu non digo nin que sí nin que non, de que lle encargaron diseñar cidades, moitas cidades, cidades de tamaño pequeno medio, e estuveron vendo onde podían inspirarse e chamaron a Pontevedra. Eu, cando fun alá, dixo, coño, levarei algún agasallo aquí a estos señores e tal, e se me ocorreu, por un detalle, tiñamos unha traducción ao galego dun libro de Sun Tzu, que é un señor que escribeu hai máis de 25 séculos, 496 a.C. Tiñamos unha traducción
para regalo, para agasallo así, roxa, e levamos un par deles para que viran que nós tamén líamos a Sun Tzu, que non só facíamos modelos urbanos apetecibles, por eso nos chamaban, sino que, bueno, que é o arte da guerra, non? Bueno, o arte da guerra, hai unha palabra que me gustou dese arte da guerra, entón, é a seguinte, dice, nunca interrumpas o teu enemigo cando está cometendo un erro. Por lo tanto, eu non teño nada máis que decir, como decía don Manuel. Siga usted cometendo erros. Para terminar y muy brevemente, bueno, la pregunta es ¿quién tensiona el que rompe las fotos del rey o el que lo critica? ¿Quién tensiona el que se va a cenar con terroristas o el que lo critica? Yo creo que el que está tensionando son los concejales radicalizados del BNG de Pontevedra. Y a mí me da mucha pena que usted defienda que se rompan las fotos del rey. A mí me da muchísima pena que se quemen los muñecos de Felipe VI en la calle. A mí me da muchísima pena que defienda que sus concejales se vayan de cena con Otegi. Pero sobre todo, me da muchísima pena que el buen nombre de Pontevedra que quiere y dice que quiere llevar por ahí lo esté enfangando con estos comportamientos realmente que desacreditan a nuestra ciudad. Muchas gracias. Señor Domínguez. Ben, queda o último punto da orde do día, que son preguntas, coñecemento de resolucións e decretos, algunha intervención. Preguntas, algunha pregunta? Señor Rei, ten a palabra. Vai. Despois desta viaxe por clásicos chineses, por Arnaldo Otegi, por Galileo Galilei e por San Lucas, non lle baixemos o tratamento. Volvendo a pé de terra ou a pé de rúa, o 14 de decembro de 2018 o Pleno Municipal aprobou por unanimidade unha moción de Marea Pontevedra que levaba como primeiro punto o seguinte: instar a Xunta de Goberno Local a intensificar a negociación cos sindicatos do Concello para aprobar unha nova RPT establecendo un calendario de xuntanzas que permita reconducir a actual parálise dentro dun marco temporal dos vindeiros 2 meses. Ben, cando xa transcorreran eses 2 meses de prazo, 19 de febreiro de 2019, o concelleiro responsable puxo na mesa de negociación a condición para poder tramitar e aprobar a RPT que esta contase co voto favorable de 4 das 5 organizacións sindicais representadas e de propina coa abstención da outra sen ningún voto en contra. Daba un ultimato dunha semana, mas xa pasou outro mes e medio, e disto xorde unha pregunta para o señor Lejísima. No seu afán de retirarse, pasando a historia pola reinvención da democracia, o sustituir o principio de maioría polo de maioría cualificadísima, pedir a práctica unanimidade dos sindicatos hai que velo como a súa intención de meter nun caixón a RPT e, por tanto, a recuperación salarial asociada a esta. E xorde tamén unha pregunta para o señor Lores. No ano 20 da súa chegada á alcaldía hai que remontarse ao seu predecesor para atopar a aprobación dunha RPT e na súa longa etapa só aprobou un único acordo regulador e convenio en 2017. Señor Lores, pensa facer algo para non rematar este mandato cun fracaso máis en materia de negociación laboral e non pensa que é unha chantaxe pouco democrática impoñerlles aos sindicatos na práctica o apoio unánime? Por esa regra de 3, vostede nunca tería sido alcalde, posto que nunca tivo nin 25, nin 24, nin 23, nin 22, nin 20 votos neste pleno. Muchas grazas, señor Rey. Señor Lejísima, quere contestar algo? Non, contestar, porque realmente, mire, eu, cando empecé aquí de Consello de Persoal, vou rematar cos 8 anos, creo que o concelleiro que resistiu eses 8 anos, os demais, os anteriores, eu estive vendo no arquivo como moito chegaron aos 4 anos, e ben, aquí sigo e agardo finalizar. E é moi posible que vostede, antes de que acabe o mandato, teña que comerse as verbas que hoxe dixo aquí. É moi posible.
e auguro-llo. Esas verbas que está traendo aquí foron dunha mesa de traballo e non dunha mesa de negociación. E como comprenderá, eu das mesas de traballo non veño a falar aquí. Falo cos interlocutores que teño na mesa. E vostede, se soupera o que é unha negociación, tampouco debía traelo aquí. Faga uso do que se recolle nas actas, nas mesas de negociación, pero as mesas de traballo son outra cousa. Queda nas mesas de traballo e o saí dai, pois sales dai. E, en fin, mire, está mal informado do que lle pregunto ao señor Lores. Hai o segundo acordo regulador é do ano 2001, o terceiro acordo do regulador é do 2007, despois hai un concerto ano 2009, outro concerto ano 2010, outro concerto ano 2015, cando menos. Entonces, non sei, nada máis pode volver a intervir, que ahora sí que non lle vou a contestar. É a última vez, seguramente, que interviño neste pleno, é o que me ensinaron ao principio os componentes, os membros tanto do goberno como da oposición, era que as cuestións de persoal non debían ser obxecto de debate. Debían ser obxecto de arrimar o ombreiro para sacar adiante. E se vostede cree que vai sacar votos con estas intervencións neste pleno dentro dos funcionarios, os coñece moi pouco. E se vostede cree que con esa intervención vai danar este concelleiro, me coñece moi pouco tamén, porque eu, igual que dixe nunha asamblea de toda a policía, que eran máis de 20 no ano 2016, que ningunha medida de presión me iba a mover, pois digo a vostede igual, ese tipo de intervencións ou medidas de presión, pois non, porque realmente, cando un ocupa esta concellería, ten que saber que se debe o equilibrio entre defender os intereses dos funcionarios e funcionarias, pero tamén os intereses da ciudadanía. E cando se fala de cartos, pois habrá que buscar ese equilibrio e posiblemente non ceder a medidas de presión que levarían a hipotecar os orzamentos de futuras corporacións. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señor Lejísima. Eu simplemente recordar ao señor Rei que si cando hubo que tomar algunha decisión, a pesar de que foi recurrida judicialmente pola subdelegación do goberno, tomouse xusta e non nos doeron prendas, como un exemplo. Máis preguntas? Non. Rogos? Tampouco. Bueno, eu quería facer unha intervención final. Un momentito. Sí. Señora Cañizares, ten a palabra. Bo día, señor alcalde. Bo día a todos e todas. Ben, alguén que coñezo ten unha frase que se ven no seu día fíxome gracia e eu negueime a creela. Negueino. Oxe, porén, hoxe non podo dicir o mesmo e a frase está: sempre hai alguén mirando. E mire, señor alcalde, pois sí, sempre hai alguén. Fai uns días inaugurouse un novo parque en Campolongo, un novo parque infantil. Hoxe volvo a pedir por cuarta vez neste mandato, unha por ano, non está mal, que arranxe o monumento á Constitución, que está situada na plaza do mesmo nome e que lle limpia a pintura, por favor. Porque se nos estamos aquí é porque estamos representando o pobo e gracias á Carta Magna. E como sempre hai alguén mirando, constame que non soamente eu como concelleira son quen pide a limpeza, senón que os propios veciños de Campolongo dixéronlle ali mesmo. Así que xa sabe, por favor, mande limpar o monumento e non olvide que sempre hai alguén mirando. Grazas. Moitas grazas. Hubo alguén que me dixo aquilo. E eu tampouco lle dixen que iba a limpiar nin mañá, nin pasado, nin cando. Se limpiará cando lle cadre e cando corresponda, igual que limpiamos outras monumentos. Polo tanto, a mí me parece que actuar contra o espacio público e os grupos escultóricos do espacio público sempre se fixo. Hai veces que se fai máis apresuradamente e outras veces menos, porque a veces entran dentro do sustimento normal da cidade e a veces hai que facer contratos. Bueno, en todo caso, eu tomo nota e non é a primeira vez que se limpia esa escultura. Nin a primeira, nin será a última, nin a terceira, nin outras esculturas. O sea que non sei que me quere decir con eso. Bueno, eu quero, como aquí hai moita xente que... Non, está... A ver... Xa tomei nota disso. E máis é o segundo.
Hai algunha xente, algúns compañeiros e compañeiras que non van a repetir este último pleno. Hai un pleno de mesas, pero non, ao mellor, nin... Bueno, eu quero agradecer a todos o seu traballo, independentemente das diferencias ideolóxicas que as hai, e profundas, pero eu quero entender que todos as persoas que estiveron na corporación, igual que en corporacións anteriores, intentaron, por todos os medios, facer o mellor para a cidade de Pontevedra e representar aos seus eleitores e, ao final, ser concelleiro ou concelleira, pois imprime certo carácter, non? E eu non é posible, porque non é, pero sí que me gustaría, se fora posible, que grande parte dos cidadáns puderan pasar por aquí, ainda que foran, pasa que nun mes non chega, nin en 2 nin en 3, non? Para que souberan o que é ter esa responsabilidade, non? Intentar, ademais, facelo sin enfrentarse con ninguén ou sin ferir a sensibilidade de ninguén ou sin ferir os privilexios de ninguén e facer outras cousas. É moi complicado dedicarse á actividade pública. Pero creo que a actividade pública é fundamental e necesaria. Eu sempre reivindico públicamente nos mítines a política, política con mayúsculas, como algo imprescindible. Non é posible que haxa unha sociedade organizada en calquera parte do mundo donde non se decidan as cousas en comunidade, con traballo colectivo e coa política por en medio. Polo tanto, moitas grazas a todos, polo traballo feito a todos os que estades aquí, especialmente aos que non idens a repetir, e nada, e desexarvos a xente que non vai a repetir, que eu non o sei, por eso digo en xeral, que o pasedes ben despois e que levedes un bo recordo desta corporación e que o novo traballo que teñades, sexa para jubilarse ou para facer outro tipo de actividade, pois vos vaya ben, non? Ese era o meu desexo final neste último pleno da corporación. Moi bo día a todos.